Ves, mi abuela no estaba generosa. Boas tardes a todos e a todas. Están, sí, están adelantados. Rico y... Sí. Pois nada. No, es que non se pode poner. Dicen que non se pode poner por el aire. Non sei, é lo que leo. Quen é o técnico? En los colegios non suelen poder poner. Hai que ventilar, hai que ventilar. Pero non se pode poner. En los colegios no. Pero en primeiro non dice que Ah, ademais que ten informe sobre prevención de que non teño nin puta idea. Digo nos colegios, estoy diciendo. Pero eu En los colegios no, ponen prevención. Non teño idea. Non barbaridade. Uno por Dios. Sí. Nadie. Estás usando. Boas tardes a todos e a todas. Comezamos a sesión ordinaria do Pleno do 19 de outubro de 2015 ás 9:50. Primeiro punto da orde do día, aprobación se procede das actas das sesións realizadas en data 30 de xullo de 2020, 10 de 9 de 2020 e 24 de 9 de 2020. Apróbanse? Algún voto en contra? Algunha abstención? Disculpe, señora alcaldesa, quería hacer un comentario, pode ser. Sí. Bos días, moitas gracias, señora alcaldesa. Dende a Alternativa dos Veciños nos gustaría que constase en acta o seguinte. Dous concelleiros da nosa formación da Alternativa dos Veciños non foron convocados en tempo e forma. Quero dicir que foron convocados onte ás 12:40 ou 12:45 a través do correo electrónico, cando estas dúas persoas non teñen facilidade para poder entrar na sede electrónica. Tamén coméntolle que o tema da sede electrónica seguimos tendo os mesmos problemas, vale? Porque eu, para poder descargar tamén persoalmente o que é toda a documentación do pleno, pois unha escopeta de feria para facelo, realmente. Entonces, non sei que é o que temos que facer. Que medidas se van a adoptar con respecto a esto, por favor? Creo que a notificación chegou o lunes, en tempo e forma, creo que todo o mundo a notificación. No. No. Mandou. Pois non, creo que con Chegou onte por correo ás 1:55. Perdón? Chegou onte por correo ás 12:40. Por correo electrónico sí, pero a notificación na sede electrónica estaba onte, pero non temos sede electrónica. Claro, non é Non temos sede electrónica, non mandamos por comunitario. No, o sea, non nos podemos dar, por enterados. Bueno, pois eu entendo que a sede electrónica todo o mundo ten acceso a ela, pero No. non, No. No, nin se pode Sí, pois, hai máis xente, non? Acceso, teóricamente temos, pero que funcione correctamente tampouco temos. Elas en concreto non teñen acceso, pero eu teño acceso e non funciona correctamente. Eu non veo ningún De feito, sabe vostede que outro día falei con vostede por un tema e dixo se tiña vostede problemas para subir a sede electrónica e me dixo textualmente que creo que era xoves, había un problema, me parece que do servidor de R, unha cousa así que entendín. Pero era o correo electrónico, non a sede Bueno. electrónica. O que lle dixen foi que eu non tivera ningún problema para acceder a O que vai suceder é que en un momento dado non nos vamos a dar por enterados, non vamos a poder asistir a estes plenos, entonces ese pleno, non sei que dirá a secretaria, pero ese pleno realmente non se podría celebrar. Eu entendo que a convocatoria fai de secretaría e faise no tempo plazo perfectamente que está. Bueno, de acordo. Se usted o entende así. Segundo punto da orde do día, proposta relativa á aprobación, bueno, perdón, non me disculpei a presencia de dous personas. Proposta relativa á aprobación de festas locais en Culleredo, ano 2021. Para esta proposta propónse, un pouco de acordo co que se establece, non? Propoñer como festas locais de carácter retributivo e non recuperable no ámbito do termo municipal de Culleredo para o ano 2020, o 16 de febreiro, martes de Antroido, e o 24 de xuño, día de San Xoán. Algunha intervención? Algún voto en contra da proposta? Algunha abstención? Votos a favor? Votos a favor os integrantes dos grupos municipais do PSdeG PSOE, do Grupo Nacionalista Galego. Ningún voto en contra, abstencións dos integrantes dos grupos municipais Popular e Alternativa dos Veciños. Terceiro punto da orde do día, proposta sobre conformidade co proxecto gravado ambiental de los vertimentos da lápida de Burgo a Coruña. Vista a resolución da Dirección Xeral de Contas de Costas e o marco do Ministerio da Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, e tendo en conta o propio tempo definido pola Enxeñería Técnica Agrícola, proponse ao Pleno Municipal primeiro, manifestar a conformidade co proxecto denominado gravado ambiental dos sedimentos de la ría de Burgo a Coruña, aprobado definitivamente por resolución da Dirección Xeral de Costas e do Mar do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. E segundo, adquirir o compromiso que unha vez rematadas as obras, o Concello de Culleredo farase cargo do mantemento das mismas. Algunha intervención? Moitas gracias, señora alcaldesa. O primeiro que temos que pedir é a aclaración, estábamos falando aquí cos outros grupos antes, respecto da documentación que foi a comisión para este punto. Cando se dictaminou, únicamente se contaba na proposta, que é un folio cos dous puntos que vostede acaba de comentar, no que había referencia a un informe que se podía descargar co código. Un informe que tamén ten oito liñas, un informe da Enxeñería Técnica Agrícola do Concello ten oito liñas, do que falarei despois, pero parece ser que na propia comisión o alcalde mencionou que ustedes dispoñen desto, estaba manexando unha serie de documentación moito máis voluminosa que iso. Entonces, gustaríamos que nos aclarara, porque que forma parte da fundamentación da nosa argumentación, si efectivamente había máis documentación, se había un informe máis amplio ou non. E paso entonces a comentarles respecto a nosa postura respecto a esta proposta. Foinos moi curioso ler onte unha noticia que di que o Concello vai facer un parque en esa zona de recheo da ría que vai ser enterrada, precintada, na que se van, por un lado, precintar. A zona de lodos de máis alta toxicidade da ría, que é alí diante de La Cros, e alí vánselle añadir en un dispositivo que se chaman geotubos, os residuos de alta toxicidade que hai en algúns outros puntos da ría, de moita menor extensión. Iso faise así para evitar a volatilización de lodos moi contaminantes, que sería peligroso para na afectación ao resto do proxecto e do objetivo, que é o saneamento da ría. Si esa decisión xa en sí ten moita enxundia, o que ven agora aquí nos sorpréndenos. E sorpréndenos máis que ustedes anuncien enseguida, antes de que isto estea aprobado, que se vai facer un parque, non? Por qué? Porque vou repetir os dous puntos, é dicir, primeiro punto, manifestar a conformidade co proxecto denominado dragado ambiental dos sedimentos da Ría do Burgo, aprobado definitivamente por resolución da Dirección Xeral de Costas e do Mar, do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico en 11 de setembro de 2015. E o segundo punto, adquirir o compromiso de que unha vez rematadas as obras, o Concello de Culleredo farase cargo do mantemento das mesmas. Vamos a ver, non entendemos por que é necesario o primeiro punto. Si é unha declaración de bondade, por suposto que nós estamos de acordo en manifestar a conformidade co proxecto, que xa pasou os trámites. Pero non entendemos por que se lle suma a un segundo punto que non é unha declaración de vontade, que é unha cuestión de asumir unha responsabilidade e non sabemos se un custo e unhas garantías, unhas actuacións futuras que non se nos detallan. É dicir, é moi curioso que o punto 1 non vai a ningún dos concellos, os plenos dos outros concellos da ría, nin a Coruña, nin a Oleiros, nin a Cambre. A Culleredo sí, en Culleredo resulta que temos que manifestar a conformidade co proxecto denominado dragado ambiental dos sedimentos da ría. Por eso, é bastante extraño que si hai que aprobar o segundo se añada este primeiro, a non ser que sea unha trampa lógica, non? Para ver si efectivamente nos despistamos todos e aprobamos algo que é inaceptable, que é o segundo punto. Porque digo, vamos ver, como vai facerse cargo o noso Concello do mantenimento desta zona? Ese depósito de residuos contaminados, se xa foi unha solución técnica prometida por poñer agora que nos fagamos cargo do mantemento, parece que carece de toda lógica. Non se trata dun proxecto do Estado. Non vai gañar un espazo de dominio costeiro? Pois hai un responsable do dominio costeiro. Non van ter alí sepultados e selados os lodos tóxicos? Eu quero fiarme que o proxecto ten todas as garantías para que deste modo desfacerse dos residuos sexa válido e non vai dar problemas. Agora ben, no BNG descoñecemos as implicacións que poida ter ese espazo no futuro, e penso que vostedes tamén o desconocen. Non creo que haxa ninguén aquí que se atreva a decir as implicacións que vai ter ese espazo e o que alí vai estar enterrado. Penso que é unha cuestión que nos teñen que decir técnicos especializados na materia, e que nos digan si efectivamente aquí podemos votar con confianza recibir esa obra ou non, e facernos cargo dese mantenimento. Porque que é mantemento? É barrer a superficie todos os días? Ou implica máis cousas? Implica encargarse de vixilar si de aí saen lixiviados no futuro? Implica que pola característica do que aí está enterrado pode haber un derrumbe e haxa que encargarse del? Que implica? Había máis documentación de que nos din? Porque lembremos que o informe técnico está redactado por unha enxeñera técnica agrícola que emite un informe de 8 liñas que ocupa media carilla dunha folla. Non entendemos que se poida emitir sobre unha cuestión tan complexa, sobre un proxecto que desde logo foi redactado, non foi redactado por un enxeñeiro técnico e menos agrícola, que se despachen oito liñas o que se di aí. O técnico que suscribe, vou non ler porque oito liñas logo se len, o técnico que suscribe en relación á tramitación do proxecto de dragado ambiental dos sedimentos da Ría do Burgo, redactado en abril de 2018, e visto o análise da totalidade de alegacións presentadas polo Concello de Culleredo na declaración de impacto ambiental, de aprobación definitiva do proxecto, decide que informa que procede continuar coa tramitación do proxecto manifestando a conformidade. Co mesmo e adquirindo o compromiso municipal, mediante acordo plenario, de que unha vez finalizadas as obras, o Concello de Culleredo farase cargo do mantemento, o que informo aos efectos oportunos, sen prexuicio de mellor criterio ao respecto. Vamos a ver. Especifica que se aquí os riscos que ten ese depósito? Non. O tipo de mantemento que haberá que darlle? Non. O custo dese mantenemento? Non. Quen será o responsable en caso de que suceda calquer incidente no futuro, como decía antes? Non especifica. Ese dictamen, vou máis alá, é un dictamen, en sentido estricto do término, o que vostedes aprobaron este lunes. Pois é unha exposición detallada dun tema por un especialista no que se dan opinións técnicas en función dos coñecementos e do modo razonado. É ese dictamen o resultado dunha comisión de traballo que concluye cunha proposta, pero que vemos que aí que falta todo o traballo que desemboca nese resultado. Como é que non encargaron vostedes un estudo máis amplo sobre todo o que implica facerse cargo do mantemento? Vostedes poderían ter acudido á Diputación, que ten un servicio de atención a concellos, como teñen feito outras veces. En este caso non a fan. Confórmanse cun informe de 8 liñas. Lembremos que en Culleredo temos experiencia con este tipo de cousas. Lembremos que sobre a parcela de Arroz seguen vostedes sen contar o que temos aí e as implicacións de ter aceptado no seu día uns terrenos contaminados dunha fábrica de produtos químicos sen terlle pedido ao seu anterior propietario que os saneara. Que se gastaron aí moitos cartos públicos en sanear e aínda non quedou ben, ou non lembramos todos como lle contestou no Parlamento o secretario de Educación a un compañeiro noso do BNG, cando lle preguntamos polo novo colexio de Culleredo que hoxe derivou do Vila de Urquís en unha parcela distinta. O que lle dixo o secretario de Educación ao noso compañeiro en aquel momento é que o Concello de Culleredo aceptara a parcela da Ros e que a rechazaron porque estaba insuficientemente descontaminada. Eso está grabado. Dicía aquel cargo que os terrenos estaban insuficientemente descontaminados. E preguntamos desde o BNG si temos algún requerimento de medio ambiente da Xunta para que fagamos algunha actuación sobre eses terrenos respecto da descontaminación ou do control da contaminación. Non sei se vostede, señora alcaldesa, nos pode contestar esa pregunta. O lógico sería que o tiveran. Me gustaría saber si están atendendo. E con eses precedentes, veñen vostedes agora aquí a propoñer que nos fagamos cargo dun mantemento de algo que non sabemos en que consiste. Nin o seu custo para o recheo no que queren xerar os residuos de máis alta toxicidade. Non conten co BNG. O proxecto é do Estado, e o Estado terá que ocuparse da evolución e gastos e mantemento futuro dese espazo e dese xelado. Aparte de que o Concello poida chegar a un convenio de utilización da superficie, eso sí, pero nada máis, e deberíamos tratalo en un asunto aparte. Se queren vostedes quitar o punto 2 e tramitalo máis adiante, recordo, o punto 2 é este no que propoñen que nos fagamos cargo desa superficie, entonces quedamos co punto 1, no que simplemente nos piden unha declaración de vontade de apoio ao saneamento da ría. En ese caso, se retiran ese punto, nos aprobaremos a proposta. Si o manteñen así, desde logo non o faremos. Moitas gracias. Este dictamen, esta foi proposta na comisión informativa, foi votada favorablemente, non se vai a modificar, vale? E hai un informe técnico que avala esta proposta e a que se vai a votar hoxe. Vale. É a que se vai a votar. Vale? Procedemos á votación da proposta. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Votos a favor os integrantes do Grupo Municipal do PSdeG PSOE. Votos en contra os integrantes dos grupos municipais do Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños e abstencións dos concelleiros e concelleiras integrantes do Partido Popular. Punto número 4 da orde do día, ratificación da súa inclusión na orde do día, proposta do concelleiro delegado da área de Medio Ambiente, Obras e Servicios, relativa á aprobación do Plan para o Clima e a Enerxía Sustentable, PACES, do Concello de Culleredo. Ratifícase a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Vale, pois, viuse a proposta, algunha intervención? Pois procedemos a perdón. grupo político nos parece vergonzoso que hoy traigan ustedes esto de clima aquí a un pleno, con la que está cayendo en España, estando como están nuestros empresarios, autónomos, o sea, es que no sé en qué mundo viven. Se preocupan de la contaminación por CO2 de los edificios administrativos, porque empresa aquí que emita CO2 es mínima. Entonces, teniendo como tenemos el Concello, sin un plan general aprobado, con 9 millones de reparos de intervención, sin un plan de vivienda social, sin un plan de vivienda de alquiler, con todos los problemas que tenemos, que no somos capaces ni de arreglar unas carreteras, miren ustedes con esta propuesta que lo que parece es un formalismo más. A nosotros nos parece vergonzoso que traigan esto aquí a pleno. Pero bueno. O que nos traíamos hoxe isto aquí a pleno non quere dicir que non estemos ou sigamos acompañando nas outras propostas que vostede plantexa. O sea, eu creo que o feito de preocuparse polo medio ambiente non é incompatible con seguir a preocuparse pois, pola situación que nos está a sobrevivir, que estamos a sobrevivir todos nós. De acordo? Hai que aprobar un plan, estamos adheridos ao firmamos, adherímonos a ese pacto dos alcaldes, había uns compromisos e unhas obrigas, e hai que aprobar que se trae a proposta do Pleno Municipal hoxe a aprobación do plan para o clima e enerxía sustentable. Creo que unha cousa non é incompatible ca outra, vale? E a labor e o traballo que está desempeñando o Concello vai na liña na que vostede plantexa, pero non se poden descuidar outras actuacións. Procedemos a votar a proposta. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Por favor. A favor están os integrantes do partido municipal do PSdeG PSOE e o resto en contra. Perdón, abstención. Abstención. Punto número 6 da orde do día, punto número 5, perdón, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, moción institucional relativa ao Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Fai a lectura da moción institucional, bueno, preséntase no día de hoxe, é certo que é a moción do 25 de novembro, pero dado que o pleno ordinario en novembro coincide o día 26, adelántase para pois, bueno, mostrar tamén a nosa sensibilidade e o compromiso de todos os grupos políticos de Culleredo para pedir e para lutar contra a violencia machista. Ratifícase a súa inclusión na orde do día. Algún voto en contra? No, algunha abstención? Bueno, procede a lectura da moción que é suscrita polos voceros de todos os grupos municipais. É o seguinte. Exposición de motivos. O 17 de decembro de 1999, a través da Resolución 54/134, a Asamblea Xeral da ONU declarou o 25 de novembro como Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Unha data que debe servir non só para a reflexión por parte de toda a sociedade, senón tamén para a renovación dos esforzos por parte de todas as institucións políticas e sociais para loitar contra esta vulneración dos dereitos humanos a nivel global. No ano 2014, España ratificou o Convenio do Consello de Europa sobre Prevención e loita contra a violencia contra as mulleres e a violencia doméstica, Convenio de Istambul, que supón o primeiro mecanismo vinculante en Europa para protexer as mulleres contra todas as formas de violencia e previr, perseguir e eliminar a violencia contra a muller e a violencia doméstica, e que, por tanto, o debatido convenio é de obrigado cumprimento. O artigo 15 da nosa Constitución recoñece o dereito á vida e á integridade física e moral, sen que en ningún caso poidan ser sometido a tortura nin a penas ou tratamentos ou tratos inhumanos ou degradantes. Pola súa banda, o artigo 9.2 establece a obrigación dos poderes públicos de promover as condicións para que a liberdade e a igualdade do individuo e dos grupos en que se integran sexan reais e efectivas, e remover os obstáculos que impidan ou dificulten a súa plenitude. A violencia contra as mulleres é estructural e histórica. Atópase presente en todos os países e culturas, independente do nivel educativo e a posición social. No que levamos de 2020 foron asesinadas 36 mulleres e 3 nenos no noso país. A violencia contra as mulleres constitúe a vulneración máis extendida dos dereitos humanos no mundo e a súa orixe radica na discriminación que sofren as mulleres respecto dos homes. A violencia machista non ten cabida na sociedade que aspiramos a ser, nin na democracia que queremos consolidar. Eliminala das nosas vidas e protexer as víctimas non é unha opción, é unha obrigación. As mulleres teñen dereito a vivir en liberdade e a que as súas vidas non estean en perigo polo mero feito de ser mulleres. Para iso precisamos do compromiso individual da cidadanía, homes e mulleres, e o compromiso colectivo da sociedade todos os días do ano. A colaboración dos homes desempeña un papel importante no fomento da igualdade de xénero e a eliminación da violencia contra as mulleres. A violencia machista interpélanos a todos e todas e é a nosa obrigación combatela con todos os medios dispoñibles, empezando polas administracións, cada unha no ámbito das súas competencias. A violencia machista é a primeira causa de morte prematura entre as mulleres. O machismo mata e ten que ser unha cuestión política de primeira orde. No noso país, os últimos anos producíronse avances lexislativos moi significativos en materia de loita contra a violencia sobre a muller. Dispoñemos dun marco lexislativo a través da Lei Orgánica 1/2004 do 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, a Lei 11/2007 do 27 de xullo galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero e contamos desde o ano 2017 cun Pacto de Estado contra a violencia de xénero aprobado polo Congreso dos Deputados. Co Real Decreto Lei 9/2018 do 3 de agosto de medidas urxentes para o desenvolvemento do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, puxéronse en marcha o 82% das medidas do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, demostrando así o noso enteiro compromiso coa igualdade. Unha sociedade decente exixe avanzar cara a unha sociedade segura e libre de violencia cara ás mulleres, que garanta unha resposta rápida e efectiva ás mulleres que sofren violencia, así como aos seus fillos e fillas, xerando os mecanismos necesarios para conseguilo. Por todas estas razóns, faise necesario redobrar os esforzos contra a violencia machista, mantela como prioridade política e democrática, illar aos violentos e a quen lles dá cobertura política. Ademais, hai que exixir que se reforce o sistema de protección para as mulleres vítimas e desenvólvanse todos os recursos e medidas que se contemplan no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Por todo iso, desde os grupos municipais de Culleredo propoñemos para a súa aprobación polo Pleno os seguintes acordos. Primeiro, mostrar o noso respeto por todas as mulleres vítimas de violencia, manifestando a nosa repulsa a todas as formas de violencia cara ás mulleres, o noso compromiso coas vítimas e declarar a este municipio tolerancia cero cos maltratadores. Segundo, seguir poñendo en valor desde este Concello as medidas contidas no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero no marco das súas competencias, así como o seu seguimento co obxectivo de combater a violencia contra as mulleres. Terceiro, expresar o rexeitamento a calquera posicionamento político que propugne a negación da existencia da violencia de xénero ou rexeite a validez das políticas públicas enfocadas á súa total erradicación. Cuarto, apoiar as organizacións, disculpe, e grupos de mulleres e os defensores dos dereitos da muller que actuaron como catalizadores e líderes dos avances lexislativos e políticos na última década no que respecta á evolución e á práctica dos dereitos das mulleres. Quinto, no marco do reforzo das iniciativas para combater esta secuela, desde este Concello comprometémonos a impulsar a aplicación da Lei 11/2017 do 27 de xullo galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, modificada pola Lei 11/2007 do 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, así como as estratexias e plans a nivel autonómicos vixentes, en coordinación con todos os poderes públicos. Sí, porque votos personal e Ah, general, entonces, pois sometemos aínda que institucional, sometemos a votación a moción. Votos a favor da moción? Unanimidade. Ai, perdón, perdón. Punto número 6 da orde do día, pleno rectificación da súa inclusión na orde do día, moción do Grupo Político Popular relativa á solicitude de creación dunha comisión de investigación para determinar se existiu prevaricación, así como responsabilidades políticas e xurídicas polo afundimento da cuberta do parque infantil das Brañas. Procedemos a votar a ratificación da moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor. Pode exponer a moción. El 7 de diciembre del 2019, desde el Gobierno municipal publicaron la noticia de la entrada en funcionamiento del Parque de As Brañas dentro de su proyecto estrella de cubrición de parques infantiles. Sus palabras fueron: queremos favorecer a las familias de todo el municipio y por eso continuaremos cubriendo parques como este de Las Brañas, ya que con estos proyectos se protegen los usos de parques infantiles, que son zonas muy utilizadas por los vecinos de nuestro municipio, y además fomentamos la idea de bienestar. Transcurridos 10 meses desde esta noticia, el 2 de octubre del 2020, la cubierta del parque se vino abajo. Durante casi un año, la obra ha estado acabada, pero el parque sin poder ser usado. Estuvo meses sin ser vallado y posteriormente se precintó, pero aún así seguían jugando los niños sin que el concello adoptase más medidas de seguridad. El mismo día de la galerna, el Concello publicó en redes sociales: "Este espacio permanecía cerrado al público, al no estar recepcionada la obra por parte del Concello. Se abrirá un expediente para depurar las correspondientes responsabilidades". También ese mismo día, nuestro alcalde dejó otra obra de arte de su desgobierno en las redes sociales. El gobierno local apuesta por las cubiertas de parques infantiles como idea para incrementar su uso, pero avanza que optará por proyectos donde se prime la funcionalidad y eficacia frente a soluciones de dudosa estética. Desde nuestro grupo municipal advertimos que la obra tenía que estar recepcionada dentro del plazo de un mes y en el acta de recepción, de existir deficiencias que existían, debe de ser 1. Recepción desfavorable, 2. Debe de ser rechazada y 3. Notificada al contratista con los siguientes contenidos: defectos observados, determinación de las instrucciones precisas para subsanarlos y determinar un plazo para ello. Y de no cumplir el citado plazo por parte del contratista, se le concedería otro nuevo plazo, este improrrogable, o bien en aplicación de la Ley 9 de 2017 del 8 de noviembre de contratos del sector público, en su artículo 243, la resolución del contrato. Cuando las obras no se hallen en estado de ser recibidas, se hará constar así en el acta y el director de las mismas señalará los defectos observados y detallará las instrucciones precisas, fijando un plazo para remediar aquellos. Si transcurrido dicho plazo el contratista no lo hubiera efectuado, podrá concedérsele otro nuevo plazo improrrogable o declarar resuelto el contrato. Los miembros de la Junta de Gobierno Municipal tienen un grave problema por no haber actuado en los términos que establece la legislación aplicable al respecto. Puede existir prevaricación como consecuencia de la omisión de acción del Gobierno en la resolución del contrato con la empresa adjudicataria de las obras a consecuencia de los desperfectos existentes y que durante un año no se obligaron a subsanar. Debe existir un acta de recepción desfavorable y no la hay o ustedes mienten. Existe la obligación de notificar al contratista los motivos de la recepción desfavorable en base a la normativa IGAE 17 2.3 y no se ha hecho. Se tenía que haber ordenado al contratista un plazo para la subsanación de los defectos detectados en el acta de recepción desfavorable y no se ha hecho. Se podía haber dado un segundo plazo improrrogable para ello y no se ha hecho. Se tenía que haber resuelto el contrato, arreglar los desperfectos y no se ha hecho. Por todo lo expuesto, desde el Grupo Municipal Popular proponemos al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Solicitamos la creación de una comisión de investigación para, con independencia de los resultados de su expediente, conocer los siguientes puntos que no están claros y guardan relación con su inacción. Confiemos que no se haya producido una recepción tácita, que las hay, en base a la doctrina de los hechos concluyentes que reconoce nuestra jurisprudencia. Desde el Partido Popular queremos conocer los siguientes puntos. ¿Por qué se llegó a aprobar un proyecto megalómano con un presupuesto de 77.000 euros sin IVA insuficiente para su ejecución? ¿Por qué se adjudicó como una baja de un 30% del presupuesto total por 53.000 euros proyectos, como dijo nuestro alcalde, poco funcionales y eficaces que únicamente responden a una dudosa estética? ¿Por qué no se tomaron en consideración los reparos de la secretaria municipal y se adjudicó el contrato con esa baja? ¿Cuántas certificaciones de obras se emitieron y por qué importes? ¿Cuántas certificaciones de obras se han abonado y por qué importe total? ¿Se presentó por la empresa adjudicataria propuesta de modificación o cualquier tipo de expediente administrativo y cuándo? ¿Se solicitó por la empresa contratista solicitud de recepción de la obra? ¿Se contestó por el Concello? ¿Existe certificación final de obra? ¿De existir, de qué fecha y si fue abonada? ¿Por qué no llegó a existir acta de recepción desfavorable de la obra? ¿Por qué no se resolvió la obra, tal como establece la ley, en los términos que hemos transcrito? Todas esas y cuantas cuestiones están relacionadas. ¿Cuándo y por qué no se valló el parque infantil desde un principio, estando meses sin hacerlo? ¿Por qué, aún estando precintado el parque, seguían jugando niños sin que el Concello hubiera adoptado más medidas? ¿Qué importe alcanza el aval? ¿A qué importe ascienden los trabajos realizados por distintas empresas tras el hundimiento? ¿Existen vínculos de la empresa contratista con exconcejales socialistas de este municipio? ¿Alguna intervención? Sí. Señor Troitiño, ten a palabra. Sí, moi breve. Nós, desde logo, todo o que sea colaborar a esclarecer como pode rematar un gasto de ducias de miles de euros da forma que rematou, conta con noso apoio. Esta proposta é complementaria da que defenderemos no punto 9, de solicitar un expediente de depuración de responsabilidades e, de feito, de prosperar. A nosa iniciativa do punto 9, a iniciativa do BNG, sería un gran punto de partida para o traballo da comisión que está propoñendo o Partido Popular. Por tanto, o noso grupo votará a favor, por suposto. Señora Iglesias. Bos días. Señora García, todas as cuestións que vostede di que quere coñecer están nos expedientes de contratación e de execución da obra. Si para vostede un proxecto de 77.025 euros con 95 céntimos é un proxecto megalómano, entón, que é para vostede a cidade de cultura? Ou as pirámides de Egipto, por exemplo. Di vostede que o orzamento é insuficiente para a súa execución. Eu non son técnica en materia, pero vostede tampouco. Quen si o é o redactor do proxecto. E el é o que determina o orzamento de execución material, que non é nin máis nin o menos que o que se saca a licitación. O orzamento adxudicouse á oferta económicamente máis vantaxosa, que a criterio do técnico xustifica debidamente a súa oferta. Prevaricar, que é unha palabra que vostede utiliza con moita lixereza na súa moción, sería non adxudicar a execución dunha oferta dunha obra a oferta que, de acordo cos criterios establecidos nos pregos, presenta a oferta máis vantaxosa. Por certo, cando lea vostede as actas das mesas de contratación, léas enteras, ou polo menos as frases precedentes e as frases posteriores. Fala vostede de que non se tomaron en consideración os reparos da secretaria municipal e adxudicouse o contrato con esa baixa. A secretaria o que indica é que deben revisarse os orzamentos das obras, xa que se despois se adxudican a precios máis baixos porcentualmente, entende que é porque os prezos son demasiado altos, non que non se poida adxudicar a oferta económica máis vantaxosa. Foi emitida unha única certificación, quedando pendente de certificar a execución dunhas poucas unidades de obra. A certificación número 1, os traballos realizados entre o 14 de maio e o 30 de setembro de 2019. O seu importe a precio de adxudicación ascende a 59.802 euros con 19 céntimos, quedando pendentes de execución nese momento 4.665 euros con 22 céntimos. Abonouse, como lle digo, unha única certificación, que é a única que se emitiu. E non consta que se presentara polo contratista ningunha proposta de modificación do contrato. Como xa lle dixen, non se certificou a execución da totalidade da obra, motivo polo cal non sería posible recibir a obra. Non se recibiu, nin o contratista o solicitou. Como vostedes seguro que saben, a certificación final emítese tras a recepción da obra, e xa se lle respondeu á súa pregunta que non consta que se certificase a totalidade da obra. A obra non se recibiu. Está claro. Vostedes chegan ás súas propias conclusións e despois diso pretenden decir que todo está mal feito. Deixe que se instrúa o expediente, que se aclare o sucedido e despois poderemos falar do que se fixo e do que habería que facer. Non adiante os tempos, a tramitación dos expedientes ten o seu procedimento, a súa forma e os seus tempos. Deixe que o sigamos e cando se chegue a unha conclusión falemos sobre todo o que haxa que falar. Vostedes, que será a realidade, non queren saber o que pasou nin por qué. O único que a vostedes lles interesa é que este goberno municipal sexa o responsable. Pois mire, primeiro permite que se analice a cuestión e despois xa chegará a hora de determinar a responsabilidade. Nada máis. Últimas súas palabras. Si me permite unha breve intervención. Sí. Mire, teño aquí un extracto das redes sociais do Concello no que hai unha entrada do Concello de Cudillero que di, contéstase a unha persona que di chamarse José CCM e di: la obra no está ni recepcionada ni abonada saludos. Dio así. Están ustedes a tempo de emendalo, de ir alí a dicir que se equivocaron, si é que é así, ou si simplemente querían salir do paso, dicindo que isto era unha barbaridade, dicen que din agora que non queremos saber que pasou, pois vostedes polo que parece tamén cometen errores de bulto, verdad? Porque decir que non estaba recepcionada nin abonada. Cando está abonada no 90%, desde logo non se corresponde ca realidade. Señora Izaskun. Nosotros... Oh, perdón. Mire, señora Marta, no hay espectáculo más terrible que la ignorancia en acción. Y no sé por qué me viene esta frase a la cabeza después de oír lo que usted ha dicho. Sí, eso, o sea, ¿qué quiere decir usted? Bueno, ¿qué es el desgobierno? O sea, nosotros teníamos un parque infantil y de repente viene una galerna, tira la cubierta y no tenemos parque, ni cubierto ni descubierto. Después también me habla de lo de la prevaricación. O sea, ¿cuándo prevarica un alcalde? Está claro que una mera ilegalidad no supone arbitrariedad. Pero ¿cuándo entonces una resolución contraria a derecho es arbitraria? Por ausencia de motivación, por incumplimiento de un procedimiento, por falta de competencia. Hay prevaricación cuando la ilegalidad es evidente, patente, flagrante, clamorosa, grosera y esperpéntica. Y en la adjudicación de contratos públicos, una ilegalidad grave sí es suficiente para considerar la prevaricación. Y si ustedes lo hacen todo tan bien, lo que no entiendo es por qué tienen tanto miedo a que se haga una comisión de investigación. Déjenos hacer la comisión de investigación entre todos los grupos y ahí se dictaminará al final qué es lo que pasa, si ha habido o no ha habido responsabilidad. Porque yo recuerdo cuando también se había caído una calle en Las Brañas, en la campaña municipal de 2007, su alcalde, o sea, el alcalde, pedía la dimisión y pedía responsabilidades políticas del anterior alcalde. Entonces, o sea, si ustedes no tienen nada que temer, no digan que no a la comisión. Perdón. Por alusión, sí. Vamos a ver, señor Xuncillo. O que quero dicir é que creo que o dixen moi claro, é que a obra non se recibiu. Non sei se quedou claro, que quede moi claro esto, creo que vostedes han recibido. A obra non se recepcionou e solamente está firmada e abonada a primeira certificación da obra. Polo tanto, non a totalidade da obra, que con esto está respostado, vostede pode dar as vueltas que queira, pero isto é así. En canto á prevaricación, xa lle dixen antes que vostede utiliza esa palabra con moita lixeireza. A prevaricación, vostede seguramente o sabe, é un delito que está establecido no Código Penal. E si existe ou non existe, deberá determinarse en algún tipo de procedimento. Pero non se pode dicir que unha persoa prevarica así a lixeira, porque vostede creo que aí se está excedendo. É certo que vostede ten moitos escritos que presenta no Concello con esa literatura que dice que non sabe por que me va a cabeza, o sabe perfectamente. Vostede fai os escritos, os presenta e despois se queda tan tranquila. Non lle importa as palabras que saian con esa boca, non lle importa acusarnos de delitos que non son certos e de selo vai aos tribunales, que próbeos. E por outro lado, estou falando só unha sola palabra, señora alcaldesa. Sí. E por outro lado, quero dicirlle que nós non temos medo a que se investigue nada, por eso estamos a facer. Non temos ningún medo. O que ten vostede é moita cara. Moita? Moita cara e pouca vergonha. Ah, eso. Nada máis, señora alcaldesa. Bon, nós somos os máximos interesados en aclarar o que aconteceu, vale? Por eso se está tramitando ese expediente de depuración de responsabilidades, informarase desde os órganos que son colexiados, que existen ademais para facer este tipo de información. Eu penso que queda acreditar, non?, que sí había ese director de obra, que era unha das cosas que se preguntaba, esa baixa general está xustificada e que hai ese informe que consta do técnico municipal no que se refire, non, a esa conveniencia da cantidade pola que se certificou. Procedemos á votación da moción do Grupo Popular. Algún votos a favor? Abstencións non, votos en contra. Votos a favor dos integrantes dos grupos municipais do Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Vecinos. E os votos en contra os concelleiros e concelleiras do grupo municipal do PSdeG. Punto número 7 da orde do día, pede ratificación da súa inclusión na orde do día, moción do Grupo Político Popular instando ao Concello de Culleredo a un plan de axuda e dinamización do comercio local. Ratifícase a urxencia, algún voto en contra? Algunha abstención? Pois pode proceder á defensa da moción. La situación actual de pandemia está agravando la situación en la que vive el pequeño comercio de Culleredo, que nunca ha tenido un plan específico de apoyo desde el gobierno local de Culleredo. Los efectos económicos de la pandemia en la economía global del Estado y en particular en nuestro ayuntamiento puede provocar un cierre generalizado del comercio de proximidad, que en su mayoría son pequeñas empresas y autónomos que además viven en nuestro ayuntamiento y tienen algún trabajador que también suele residir en el mismo. Es por ello que es necesario el apoyo al tejido comercial de nuestro municipio a través de un plan integral que se apoye sobre diferentes ejes de actuación. Ayudas directas al comercio para el pago de los alquileres de los locales y seguros sociales, bonos para compras en el comercio local, por ejemplo, 10 euros que pone el Concello por compras superiores a 30 euros, programa de consultoría de tiendas a examen con un servicio de consultoría personalizada in situ que ayuda a resolver las dificultades con las que se encuentran los establecimientos de comercio para mantener su negocio, plan de ayudas a fondo perdido para la renovación y modernización del comercio local, inclusión de nuevas tecnologías, cambios de rótulos e imagen del negocio. Ayudas directas al comercio local para la implantación de tiendas virtuales de su comercio que suponga incrementar su cliente objetivo más allá del territorio de proximidad, apoyando el crecimiento del comercio local y fijando población. Son muchos los vecinos de nuestro ayuntamiento que viven del comercio local y de proximidad. Ellos necesitan nuestro apoyo para continuar con su actividad. Pero además este ayuntamiento y sus vecinos también necesitamos del comercio de proximidad, que es fundamental para la humanización y el desarrollo de la vida local en nuestro concello, para fijar la población, para que nuestros vecinos puedan vivir en y de nuestro entorno y crear empleo. Para el desarrollo de los diferentes ejes de este plan, el ayuntamiento debe sacar a licitación pública su desarrollo y ejecución, publicando toda la información en la plataforma de contratación del Estado y adjudicándose con criterios objetivos y de eficiencia, pero también de proximidad, donde puedan concurrir las empresas locales con criterios de transparencia e igualdad. Por estas razones, y haciendo un llamamiento a todos los representantes públicos de esta corporación y a su sentido del deber y de la responsabilidad, el Grupo Municipal Popular insta al Pleno de la Corporación la adopción de los siguientes acuerdos. Instar al Gobierno local de Culleredo proceda con la mayor brevedad posible a la dotación económica y publicación de un plan de ayudas y recuperación del comercio local. Algunha intervención? Sí, señor. Moitas grazas, señora alcaldesa. Gustaríame comezar indicando que o Grupo Municipal do BNG vai apoiar esta iniciativa, xa que, bueno, moitos de nós temos remitido ao Concello dende o inicio da pandemia iniciativas e propostas neste sentido de apoio aos traballadores autónomos e ás microempresas do noso Concello, aínda que, bueno, faltaría, no noso parecer, concretar algo máis ese plan que propón os compañeros do Partido Popular, xa que, bueno, caberían certas dúbidas sobre a capacidade competencial do Concello para plantexar unha campaña deste tipo, pero gustaríamos que saíse adiante. Queremos recordar que temos un acordo na Deputación da Coruña para un plan, o PEL Reactiva, co que o Concello poñerá a disposición de traballadores e traballadoras autónomas e microempresas que se viron afectadas pola crise da COVID, case medio millón de euros, 497.765 euros, e o que agardamos do Concello é que este plan se lle dea a publicidade a que o propio Concello se compromete participando desta convocatoria e que coñecemos este plan e as bases que o deben de rexir, a documentación que as empresas teñen que presentar e os traballadores autónomos dende mediados de agosto, e aínda non se fixo ningunha comunicación ao respecto para difundir a documentación que deberán presentar estas empresas para poder adherirse a este plan. O coñecemos desde mediados de agosto e as empresas siguen agardando coñecer de man do Concello de Culleredo este plan. Publicouse onte a aprobación e a difusión dos fondos entre os concellos por parte da Deputación. Temos 5 días hábiles para presentar unhas bases que xa están publicadas, xa están recollidas. na convocatoria inicial desde mediados de agosto e esperamos que non pretendan pois afogar agora as empresas, os empresarios e traballadores autónomos pois con toda a recollida de documentación que teñen que realizar e que poñan en marcha esa campaña de publicidade desta convocatoria o antes posible. Esperamos, agardamos que non quede ningún só euro sin repartir dese case medio millón de euros porque pois, estes empresarios non poidan recoller toda a información que precisan presentar por falta de publicidade por parte do Concello á que se ve comprometida. Imos apoiar esta iniciativa e tamén agardamos que lle dean publicidade a este plan PEL Reactiva da Deputación. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Silva. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, vista la moción, me alegra su moción. Evidentemente es la primera vez que vemos que el PP de Culleredo se preocupa del comercio local. Como todos sabemos, en el mes de marzo se decretó un estado de alarma que impidió que muchas de las actividades que tenía programadas el área de dinamización local se vieran suspendidas por las medidas que se adoptaron. Pero aún así este área no dejó de trabajar con el comercio ni con las empresas y autónomos de este ayuntamiento. Se elaboraron y enviaron boletines informativos actualizados sobre las medidas que se fueron adoptando en cada momento para que estuvieran informados de lo que tenían que hacer. Se atendieron consultas telefónicas y vía correo electrónico y se implementaron de la implementación de medidas de seguridad. Se informó de ERTES, de las financiaciones ICO. Se realizaron llamadas a más de 300 locales para tomar datos actualizados para poder implementar un directorio web de comercio local. Se entregaron EPIs a todo el comercio local de Culleredo. Se diseñó y se elaboró una campaña de paneles en todo el municipio para fomentar la compra y el consumo en el comercio local. Se hicieron campañas de sensibilización de adopción de medidas sanitarias en la hostelería. Se contactó con el comercio local sobre posibles fechas para la realización de una feria de oportunidades. Se impulsó un curso de reciclaje profesional y nuevos canales de venta y TIC del comercio. Esto todo durante la pandemia. A día de hoy lo que se está trabajando y se está intentando implementar, algo que ha mencionado ahora el concejal del BNG, es el PERE. Este concello pidió adherirse. Es verdad que está en torno al medio millón de euros, del que el concello pone el 20% y la Diputación el 80%. Desde el área de dinamización se está trabajando para darle publicidad, fomentar y canalizar todas esas ayudas. También se ha hecho una campaña de animación, se está preparando una campaña de animación para Navidad, concurso de escaparatismo, campañas de sorteo de tarjetas al consumo para comprar en el comercio local y una campaña de puesta en valor del comercio local en tiempos de crisis. Creo que el PSOE de Culleredo y este gobierno nunca ha dejado de preocuparse por el comercio local. Es verdad que muchas acciones se han visto aplazadas por la crisis sanitaria. En todo momento los empresarios y comerciantes de Culleredo han tenido un teléfono al que llamar, en el que consultar, una página web a la que acceder, un correo electrónico que siempre tuvieron contestación. Ahora se está trabajando en todo lo que les indica y creo que el PEL es algo muy positivo para el comercio de Culleredo. Y le repito, no votaremos su moción a favor porque no recoge lo que ya estamos implementando y bastante menos de lo que ya estamos implementando, pero agradezco de todas formas que el PP de Culleredo se preocupe por el comercio local. Nunca es tarde. Gracias. Todo esto que usted dice que se ha hecho es lo que ya hemos visto en redes que se había hecho. Una campaña de sensibilización con unas infografías en internet y unas vallas publicitarias y en la hostelería y los kits que se repartieron. ¿Y ustedes creen que con esto se puede sacar pecho? ¿Ustedes creen que esto es suficiente? Porque, yo no quiero ponerle en comparación con el ayuntamiento de Arteixo, porque va a decir que siempre lo comparo con Arteixo, porque es del mismo partido que nosotros. Pero si se va usted más cerca, a Cambre, por ejemplo, en Cambre, si ven lo que han hecho ellos para el pequeño comercio de Cambre, además del PEL, porque es que es eso, además del PEL se puede trabajar y dar dinero a las pequeñas empresas. Mantienen el programa Cambre Emprende y subvencionan el primer año de autónomos a emprendedores Y este año se extendió a aquellas empresas que aún no siendo emprendedoras se vieran afectadas por la crisis. ¿Sabes cuánto dinero ha destinado Cambre al pequeño comercio? 200.000 euros a mayores del PERI. En Sada, que todavía es un ayuntamiento más pequeño que nosotros, sacaron una ayuda con una partida de 800.000 euros a mayores del PERI, en las que dan 750 euros por autónomo más 250 euros por empleado, con un máximo de 1.500 euros por empresa. Entonces, lo que solicitamos nosotros es eso, que no se limite únicamente al PEI, sino que desde el gobierno municipal se apoye de una manera más clara y contundente a nuestro comercio local. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Votos a favor, os concelleiros e concelleiras integrantes dos grupos municipais do Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños. Votos en contra, perdón, os integrantes do grupo municipal do PSdeG, PSOE e ningunha abstención. Punto número 8 da orde do día, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, moción do Grupo Político Alternativa dos Veciños de Culleredo relativa á solicitud da Deputación Provincial da Coruña da cesión gratuita ao Concello de Culleredo en propiedade dos terreos do Monte Costa. Ratifícase a moción. Algún voto en contra? Pois pode proceder a defender a moción. Moitas grazas, señora alcaldesa. O Grupo Municipal Alternativa dos Veciños de Culleredo presenta a seguinte moción para o seu debate neste pleno. Como xa solicitou a Alternativa dos Veciños de Culleredo a través dunha moción presentada no pleno de marzo de 2018, novamente volvemos a propoñer o cambio de titularidade dos terreos do Monte Costa a favor do Concello de Culleredo, rexeitados nese momento polo Goberno municipal. A Deputación Provincial da Coruña é propietaria dunha parcela de 267.434 metros cuadrados, sita na parroquia de Culleredo, preto deste concello, coñecida como Monte Costa. Parte destes terreos foron cedidos sen uso ao Concello de Culleredo, uso que nunca se aproveitou e que no seu día converteuse nun vertedeiro de cascallos e residuos de todo tipo. O motivo do rexeitamento que esgrimiu naquel entón a Corporación Municipal para non apoiar a proposta feita dende a Alternativa dos Veciños de instar o cambio de titularidade de ditos terreos a favor do Concello non foi outra máis que, ademais de rexeitar unha proposta realizada por este grupo municipal, a de pretender xustificar que asumir dita titularidade supuña un coste para o Concello que tería que ser asumido pola propia Deputación. O Monte Costa é, sen dúbida, o espazo ideal para a creación dun espazo natural que poida albergar tanto instalacións deportivas como culturais e recreativas, e que revitalicen o valor do propio Concello de Culleredo. Os veciños do noso municipio teñen dereito a que esta zoa de titularidade pública sexa aproveitada de xeito sostible a nivel medioambiental e para fins que redunden en beneficio de toda a veciñanza. A día de hoxe, ditos terreos continúan en mans da Diputación da Coruña, cheos de maleza e sen ningún uso determinado por parte do Concello. Por todo elo, dende a Alternativa dos Veciños de Culleredo, sometemos á aprobación do Pleno Municipal o seguinte acordo: que solicite á Diputación Provincial da Coruña a cesión gratuita ao Concello de Culleredo en propiedade dos terreos do Monte Costa, situados na parroquia do mesmo nome, para destinalos a fins públicos, naturais, deportivos e culturais. Moitas grazas, señora alcaldesa. Gracias. Algunha intervención? Sí, Martiño ten a palabra. Sí, pode cederme o... Moitas gracias, moi amable, señora alcaldesa. Mire, señor voceiro de Alternativa dos Veciños, nada nos agradaría máis que colaborar en incrementar o patrimonio municipal, en particular, patrimonio natural e de lecer. Agora ben, vamos analizar a súa proposta con cuidado. Primeiro que se necesita concretar para esta proposta é de que terreos están vostedes a falar. Por suposto que todos nos referimos habitualmente como Monte Costa ao espazo, permítame chamarlle ao cráter, Que quedou aquí ben perto da casa do Concello segundo se pasa a rotonda que hai nos Confortos. Pero é que os terreos da Deputación, segundo teño entendido, e aquí haberá quen poida correxirme ou reafirmarme, tamén son os que hai á outra beira da rotonda, a que se coñece popularmente como a Garrocha, e que está nestes momentos pendentes de liquidación da antigua concesión que se rescindiu despois do traballo do BNG para esclarecer que pasaba con esa concesión e que rematou co rescate con un informe de débeda de 316.000 euros e unha liquidación pendente aínda a día de hoxe, cando se falaba daquela hai máis dun ano de que había que facela nun mes. Por tanto, a día de hoxe aínda non sabemos cando perdeu o Concello nesa concesión. E tamén hai que lembrar que esta cuestión está no xulgado por unha denuncia na Fiscalía por posible prevaricación, desta vez sí o di o Ministerio Fiscal, posible prevaricación, despois de que o BNG puxera os feitos en coñecemento do Ministerio Fiscal. Por tanto, eu non entendo, de verdad, como poden propoñer isto así. Na súa propia exposición de motivos hai referencias a que nese espazo houbo un vertedoiro incontrolado. Non nos consta que o que alí había fora eliminado. Máis ben temos comentarios sobre que alí se ve sepultado o que alí se enterrou hai anos. A maiores, ese espacio foi canteira para o aeroporto e non foi feita a restitución ambiental establecida por lei para cando se remata a explotación dunha canteira. Por tanto, de recibir eses terrenos, estaríamos nós asumindo esa restitución que procederá a facer aí cando non a fixo quen debía. Antes falábamos de como foi a adquisición dos terreos da Crous. Acaban de aprobar aquí tamén facerse cargo do mantemento de unha superficie na que non sabemos que consecuencias vai ter facerse cargo de ese, entre comillas, mantemento. E aquí, pois, eu creo que seguimos facendo propostas sin documentalas como ten que ser, e sin traballalas como ten que ser. En todo caso, procedería a solicitar á Deputación que demande a restitución da canteira e tamén que reclame ao Concello de Culleredo que que lle reivindique a que fixo alí un vertedero incontrolado a restitución de danos e prexuicios. En canto a eso remate, avaliaríamos se eses terrenos teñen interese para proxectos municipais, xa que haberá que valorar as restriccións que poidan ter, as posibilidades, os custos que podrían implicar, etc. Entonces, non imos apoiar a súa proposta, porque creo que todo o que lle acabo de expoñer sería previo a que eso que vostede acaba de propoñer fora realmente a conclusión de todo o traballo anterior. Eu, si quere, desde BNG podemos colaborar con vostedes a traballar nesta liña e reivindicar todas estas cuestións. E unha vez que eso se vaya depurando, por suposto, poderíase falar de rescatar, de pedir esa transferencia deses terrenos para o Concello. Pero, desde logo, o que non debemos é asumir máis cargas. Eu creo que este Concello carga con moitas hipotecas de gobernos anteriores e decisións que non foron moi acertadas, non? Hai pouco tiñamos constancia da sentenza da Praza de Galicia que nos obriga a cubrir o teito de un aparcadoiro privado, a facer unha restitución de todo o que supón ese teito dese aparcamiento privado, no que xa na propia sentencia se fala de peritacións judiciais por centos de miles de euros. Bueno, pois agora o Concello de Culleredo vai ter que correr con eses custos. Poderíamos poñer máis exemplos, xa que, por desgracia, temos moitos, pero creo que chegan para decir que non deberíamos asumir máis cargas de unha forma simplemente superficial. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Río. Gracias, señora alcaldesa. Señor Mourelle, en relación a la moción, le adelanto que vamos a votar en contra. Coincido completamente, creo que, no sé si por primera vez, con el portavoz del bloque. Lo que quieren ustedes es hipotecar a los vecinos y vecinas de Culleredo. Y esto, este tipo de gobierno no lo va a permitir. Esta moción ya la trajeron ustedes hace, no recuerdo ahora si hace 2 años, hace año y medio, y no salió para adelante y el argumento que se le dio fue el mismo. Es inasumible económicamente ahora mismo y sería una carga enorme para los presupuestos que impediría realizar proyectos y obras que son necesarias. Estamos hablando de que en ese momento se hizo un estudio de lo que valdría acondicionar esa zona que ustedes denominan Monte Costa, y iba en torno de los 3 millones. Hablamos de algo muy por encima, mirado así. Como comprenderá, lo que nosotros pretendemos, la solución que planteamos, porque nosotros cuando votamos el no planteamos soluciones, no solo críticas, es que desde el Gobierno es que la Diputación asuma la obra y luego se firme el acuerdo una vez realizada y acondicionada la zona. Eso es lo que se le dijo en su momento, lo que le repetimos ahora. Creo que corresponde a la Diputación acondicionar y dejar lo que es el terreno como debería de estar, y luego este gobierno municipal creo que no tendría ningún inconveniente en solicitar la cesión de los mismos. Gracias. Moitas gracias, señor Montero. Señora Figueroa, bueno, moitas gracias, señora alcaldesa. Vostedes solicitaron isto á Diputación, como ben di vostede, no ano 2018 xa foi levado este pleno. Vostedes se comprometeron en, digamos, pedir, digamos, esa cesión de terreos á Diputación, ou foi o que eu entendo. Procedemos a votar a moción. Votos a favor da moción do Grupo Político Alternativa dos Veciños. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor, os concelleiros, concelleiras do Grupo Municipal Alternativa dos Veciños, en contra, os concelleiros do Grupo Municipal PSdeG PSOE, e se absteñen os concelleiros e concelleiras do Partido Popular e do Grupo Nacionalista Galego. Punto número 9 da orde do día, previa rectificación da súa inclusión na orde do día, moción do Grupo Político BNG relativa á incoación de experiencia de depuración de responsabilidades pola ruptura da estrutura da cuberta do Parque de as Brañas en Fonte Culler. Rectifícase a moción, algún voto en contra? Vale, o señor Chouciño pode proceder a defender a moción. Moitas gracias, señora alcaldesa. O pasado 2 de outubro, a veciñanza de Fonteculler avisaba ao BNG de que a cuberta do Parque das Brañas en Fonteculler rompera co primeiro temporal do outono. Pouco despois, sabíamos que o Concello decidira desmontar a estrutura. Nin nese momento, nin de aí en diante, o noso grupo municipal tivo noticias oficiais do acontecido, como correspondería a unha relación entre órganos da corporación como son os grupos políticos e o goberno municipal. Se o suceso é grave, o feito de non haber comunicación desde os responsables do goberno municipal fai engadir unha preocupación adicional. Que casi un mes despois non haxa unha comunicación do goberno municipal sobre que informes se elaboraron, que conclusións se tiraron, como se decidiu desmontar completamente a estrutura ou quen pagou o desmonte, ou se se depuraron xa responsabilidades e se exixiron aos responsables polas consecuencias, que non teñamos nos grupos políticos nada deso, fai, unha vez máis, que desde o BNG vexamos unha obra irregular máis na que aparece que se queira agochar o que sucedeu. Non é a primeira nin a segunda que denunciamos desde o BNG. Neste caso, co agravante de que se trataba da cuberta dun parque infantil, polo que desde o BNG tiñamos advertido de que o peche perimetral da obra era deficiente e que había rapazada xogando dentro habitualmente. Eso foi hai 3 meses. E recibimos como resposta do señor alcalde naquel momento que a responsabilidade era de quen se metía dentro. Así, de frívolo, se asumiu a advertencia do BNG de que alí había xente xogando dentro do recinto. E así non se nos contesta moitas veces, en cuestións desta envergadura. Hai varias cuestións que inciden na turbiedade da evolución deste proxecto. Licitación, execución, ata a desmontaxe da estrutura. Durante o proceso de licitación, hai un acta que indica que a secretaria emitiu un informe contrario á tramitación. Na relación de documentos do perfil do contratante non se pode saber quen é o director ou directora de obra. A empresa adxudicataria fixera unha oferta temeraria que se aceptou por ofertar facer a obra en 2 meses, cando o prazo do proxecto estimado eran 6 meses. A entrada en vigor do contrato era o 13 de maio de 2019, a partir de aí contaban eses 2 meses. O 18 de decembro de 2019, Unha resolución da alcaldía aprobaba a certificación pola que se pagaban os 59.802,19 euros dos 64.467 do total que fora adxudicada. O contrato establecía penalizacións por demora na entrega. Non nos consta que se lle repercutiran a esa empresa que, como dixen antes, un dos criterios polos que se adxudica é porque baixaba o plazo. Pois non lle penalizamos retrasarse na entrega todos eses meses. Non nos consta que se teña iniciado o proceso de entrega de obra establecido na lei de contratos. Non é a primeira vez que temos que indicar ao Goberno municipal que se incumpre o procedimento establecido legalmente. Non nos constan tampouco os informes de certificación do 90% da obra que dan lugar ao pago dos 59.800 euros. Por que en 8 meses máis non se dá executado e entregado o 10% restante da obra? Recordemos que é o 18 de decembro de 2019 cando se certifica o 90%, que pasa co 10% restante, que non se dá feito en todo este tempo, cando o plazo para executar actualmente eran 2 meses. Todas estas cuestións e aquelas que leven a esclarecer o que pasou teñen que ser aclaradas. Ten que determinarse que é o que falla para concluir un desenlace como este. Quen son os responsables de que os impostos que pagan os cidadáns rematen dunha forma tan nefasta? A maiores, lembremos que se trata dunha obra cofinanciada pola Deputación mediante o POS 2018 e, por tanto, debemos responder diante de quen nos está axudando a cofinanciar a obra. Por todo o exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación para o seu debate e se procede a aprobación os seguintes acordos. Incoar expediente de depuración de responsabilidades pola rotura da estructura da cuberta do Parque das Brañas en Fonte Cullegra. 2. Que se dea conta aos voceiros dos grupos dos avances, informes e todas aquelas cuestións que se vayan coñecendo e que vayan producindo ao longo da tramitación do expediente anterior. E terceiro, que se dea conta deste acordo á Deputación da Coruña a efectos de que proceda á súa propia determinación de responsabilidades sobre o final desta tramitación e execución dun proxecto cofinanciado mediante o Plan de Obras e Servicios da Diputación 2018. Espero que apoien esta moción, porque creo que nos interesa a todos que se sepa que está pasando coas obras de Cullegra. Moitas gracias. Moitas grazas. Algunha intervención? Señora Iglesias. Vamos a ver. Non hai nada confuso, nin falto de transparencia, nin moito menos deshonesto ou dubidoso na execución deste proxecto. Non se sabe ben o que quere insinuar vostede, señor Chouciño, empregando a palabra propiedade para referirse ao acontecido coa cuberta do Parque das Brañas. A licitación foi pública e transparente, coas actas do procedimento dispoñibles, como sempre debe ser, no perfil do contratante. De feito, no perfil do contratante figuran todos os documentos que teñen que figurar de acordo coa lei de contratos. O director da obra noméase no acordo de adxudicación da obra. Aquí figura na correspondente resolución. Tamén figura no contrato asinado co contratista. Se quere saber quen é o director da obra, é a resolución. Pero o que non é admisible é que porque vostede non consultase o acordo no que figura quen é o director da obra, pretenda agora concluir que hai turbiedade no expediente. Mire, señor Chouciño, os pregos de cláusulas administrativas da Diputación que hai que empregar para licitar as obras financiadas pola Diputación no Plan de Obras e Servicios, conforme á Lei de Contratos, establecen que cando hai máis de 4 licitadores nunha obra que se licita co prezo como único criterio de adxudicación, como é o caso, perdón, que se considera en principio como normalmente baixas aquelas inferiores á media aritmética das ofertas presentadas en máis dun 6,67% da devandita media. Ese foi o caso. Pero para declarar a oferta como anormalmente baixa, hai que dar oportunidade á empresa para que nos explique a mesma e despois, de acordo cos criterios obxectivos establecidos nos pregos, apreciar si a oferta é anormalmente baixa ou si se explica adecuadamente que se poderán executar a obra nos precios ofertados. En este caso, a empresa presentou a súa xustificación que se someteu a un informe técnico. Este informe técnico, bueno, non de persoas como vostede ou eu, que non, eu polo menos, que se xustificaba axeitadamente que se podería executar a obra no prezo municipal. E así o entendeu en base a que presentaba cartas de compromiso dos suministradores dos materiais necesarios para a execución da obra, xustificando con elo os precios ofertados do 94,75% do orzamento da obra. Ademais, o contratista xustifica que os honorarios do persoal que intervén na obra cumpren o establecido no convenio da construcción, que reduce os seus gastos xerais do 13%, que era o que se fixaba no proxecto, ata o 5%, de acordo co que dispón o regulamento da lei de contratos, e que imputarán uns gastos indirectos nun importe menor ao previsto no orzamento do proxecto, porque prevé executar a obra no prazo de 2 meses. Pero isto último non significa que se reducise contractualmente o prazo de execución. Non trate vostede de confundir, que no contrato asinado segue a ser o establecido no proxecto. O 13 de maio de 2019 asinouse a acta de comprobación do replanteo do proxecto e desde esa data contan os 6 meses de prazo de execución establecidos no proxecto e contrato. O Plan de Seguridade e Saúde aprobouse o 8 de maio de 2019. Sin ese plan aprobado non se pode comenzar a execución dunha obra. O director da obra asina o 5 de decembro, que era ao que me refería antes na moción do BNG, a certificación de obra número 1, de acordo coa cal, entre o 14 de maio de 2019 e o 30 de setembro de 2019 executouse a precio de adxudicación 59.802 euros con 19 céntimos, quedando pendente de execución nese momento 4.665 euros con 22 céntimos. O 18 de decembro, tras a correspondente tramitación administrativa, aprobouse esa certificación, a número 1, a única que existe. Señor Choucino, a certificación da obra é o documento que emite o director da obra xustificativo da execución das unidades comprendidas nela. Ese é o informe que se precisa para proceder ao pago da certificación, e por eso pagamos. Vostede pregunta polas cuestións sobre as que trata o expediente que se está a tramitar. Unha vez que este concluso, xa lle daremos acceso ao mesmo, e se queda algo que necesite calquera aclaración, por suposto, estaremos sempre dispostos a aclarar para que non quede ningunha dúbida. Como xa se lles dixo, por quen corresponde, que non é o pleno, estáse a tramitar ese expediente que corresponde, e del se derivarán as actuacións que se determinen ao longo da súa tramitación. Unha vez que este se conclúe, poderá, xa digo, acceder a él sin problema ningún. E xa para rematar, quero dicirle que a Deputación é simplemente o organismo que financia a obra a través do POS. E como tal, ha de ter coñecemento de todas as actuacións relativas á execución desa obra no seu momento procedimental oportuno. As actuacións neste momento correspóndenlle ao Concello, que é o organismo contratante. Espero que quedase claro, claro. Señor Choucino. Señora Marta Iglesias. Sí, claro. Marta, perdón, estou falando. Moitas gracias. Señora Marta Iglesias, debe ser vostede a única persona de Culleredo que non ve nada que aclarar. Dime que debería eu conocer a resolución do director de obra. Mire, recordo unha vez máis que aquí quen ten dedicación exclusiva ao Concello e acceso a toda a documentación de forma sinxela e sin plazos, non como a situación que temos a xente da oposición, son vostedes. Vostedes son os que teñen ese acceso a toda a documentación de forma continua. Eu, si neste momento quero acceder desde o meu móvil a esa resolución, ou a descarguei nos 2 días de plazo que tuve desde o pleno en que se dou conta, ou se non, non dispoño dela. Vale? É que calquera pode pensar que a podo descargar porque se me pon a disposición de forma telemática. Non, non. É que teño que subir aquí a vela en papel. Esa é a situación que temos desde a oposición. Pódeno dicir todos os compañeros da oposición. Igual vostedes, como sempre estuveron no goberno, non coñecen esa situación, verdad? Entonces, acusar de que descoñecemos unha resolución concreta xa ten, bueno, o seu. De calquera maneira, Non deberíamos ter acceso solamente os concelleiros da oposición, eso é verdad. É dicir, no perfil do contratante, calquera debería, que é público, calquera pode entrar na web do perfil do contratante, e calquera debería ter acceso a comprobar quen era o director da obra. Eu fíxeno e non o atopei. Si me equivoco, estou disposto a rectificar. Non sei se os compañeros o comprobaron e o atoparon ou non. Alégrome e agradezo a confirmación da señora Izaskun, porque eu tamén cometo errores e podería ser o caso. Eu non sei neste caso, pero desde logo temos visto demasiadas obras nas que a mesma persoa que xustifica a baixa temeraria despois é o director de obra, e despois é a persona que certifica os pagos parciais, e despois é a persoa que recibe a obra. E, home, non parece unha secuencia moi lóxica, verdad? Pero tampouco quero dicir que sea ese o problema. Para iso propoñemos un expediente de depuración de responsabilidades para que se averigue. Pero, desde logo, repítolle que debe ser vostede a única persoa que ve que non hai nada que aclarar. É máis, desde BNG temos feito reclamacións por varias obras. A escollera do río Trabe está sin recibir a día de hoxe. E falamos de anos, verdad? Corríxame se me equivoco, xa lle digo que eu cometo errores tamén. Corríxame se me equivoco, a escollera do río Trabe, que eu sepa, está sin recibir a día de hoxe. É unha obra que o BNG dixo que non se axustaba ao proxecto. O que se fixo nese momento foi non recibir a que xa está. Sí, home, non dirá ahora que a collo de sorpresa, porque teño falado deste tema en non sei cantas comisións, verdad? Están as actas aí. Entonces, teño pedido explicacións, e téñenseme dado explicacións ben vagas de por que non se recibe unha obra que non se axusta ao proxecto ou por que non se lle reclama ao constructor ou a que corresponda que a desfaga e faga ben, non? Ou podemos falar do pavimento do residencial da Ría, verdad? En donde tiñan que ser adoquíns colocados a man, e resulta que se lle mete pavimento impreso que é bastante menos custoso, non? E resulta que tamén se permite, pero resulta que despois non se recibe a obra, según teño a última información da que dispoño. Tampouco está recibida a obra, despois de moitos meses, creo que xa incluso máis de meses. Eu digo, precisamente, esa certificación do 90% da obra, como pudo, entón, a usted non lle resulta nada susceptible de aclarar que unha obra que se paga no 90%, é dicir, que lle faltaban os remates, non? Que se supoñen o 10%, cae. Evidentemente, aí hai que buscar en que fallou. Pudo fallar que o proxecto estaba mal redactado, e entonces pois os tornillos non eran os que tiñan que levar, pudera ser o caso de que a execución estea mal feita porque a empresa que a fixo pois resulta que non utilizou os materiales que estaban indicados no proxecto ou non se fixo como estaba acometido aí. Pudo ser que a dirección de obra fallase e efectivamente pois non fixera os controles que tiña que facer. En fin, que hai unha terna moi larga, verdad, de todo o que procede. Entonces, claro que procede un expediente de depuración de responsabilidades. E vostedes dinos que xa estaban en eso, sempre nos din o mismo, pero que non é capaz é de decirnos, porque hai un mes desde que sucediu isto, non nos transmiten, pois, sabemos a preocupación de todo Culleredo por esta cuestión, sabemos a preocupación dos grupos municipais, estamos con estas actuacións. Sucediu isto, decidíose desmontalo por esta cuestión. Temos un informe técnico ou non o temos para decidir que se desmonta. Nada, absolutamente. Nada. Cando estuvemos onte na comisión, vostedes xa dispoñían do texto do BNG que iba á Xunta de Voceiros. É máis, a día de hoxe, vostede pódeme decir en este mismo acto, mire, ese expediente do que vostede me fala xa existe, ten o número tal, pero non, que me di é, xa estamos con eso. Pois, non é tan difícil de concretar, verdad? Entonces, creo que poderíamos seguir así hasta mañán insisto, solamente o comentario de aquí, no? Das redes sociais, en donde se di la obra non está recepcionada ni abonada. Mire, unha mentira unha verdade a medias é moito máis que unha mentira, porque é intencionado o efecto que se busca. Pero é que si resulta que é unha verdade só dun 10% e mentira do 90%, pois entonces é moito máis que unha media mentira. Por tanto, eu creo que procede e moito que se aprobe esta cuestión, como tiña procedido que se aprobara a comisión que antes propuso o Partido Popular, en a que colaboraría desde logo que houbera expedientes deste nivel. Desde logo, se vostedes non aproban, como fixeron antes, que non sei se van caer en esa tentación, non vai ser a última actuación do BNG a este respecto. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Tolfino, a preocupación creo que é compartida, vai facer a tramitación do expediente de depuración de responsabilidades e unha vez concluída, pois determinará as explicacións que darán ese días. En canto á execución que se levou a cabo, pois foi de emerxencia, ademais foi aconsellada polo redactor do proxecto dos técnicos municipais. E hai un informe do arquitecto municipal que así se aconsella que se leve a cabo esa actuación. Procedemos á votación da moción. Solamente unha cousa, por favor, pásenos ese informe canto antes, por favor, e pásenos esas actuacións que van a facer. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción do Grupo Político do BNG? Votos en contra? Abstencións ninguna. Votos a favor dos grupos municipais do BNG, Partido Popular e Alternativa dos Vecinos. E votos en contra do Grupo Municipal de PSdeG PSOE. Punto número 10 da orde do día prevé a ratificación da súa inclusión na orde do día moción do Grupo Político do BNG relativa á incoación de expediente de modificación da ordenanza fiscal número 14. Señor Chouciño, pode defender a moción. Ah, perdón. Señora Valverde. Sí, moitas grazas, alcaldesa. Esta moción que presenta hoxe o Grupo Municipal do BNG e que pedimos xa antes de redactala e de expoñela ao apoio, é un abeiro dunhas queixas veciñais que veñen de longo e que agora mesmo pois, teñen un problema ca auga. As ordenanzas fiscais deben buscar o xusto reparto da carga tributaria. No caso da taxa polo suministro de auga potable, entendemos que debe buscar tamén a retribución do servizo prestado e un reparto da carga que teñen en conta que se trata dun servizo público básico. É sabido que neste momento a prestación do servizo pola empresa que todos coñecemos, Gestagua, non ten contrato vixente desde que expirou en 2014 sen dereito a prórrogas. Tamén que nos pregos de contratación para a nova licitación, houbo un estudo económico financieiro que dou lugar a que se determinara que había un excedente de beneficio e propoñíase que as empresas que optaran á licitación puxaran por un canon de 50.000 euros para os 5 anos propostos de vixencia. Malia a moción do BNG que hai un ano para iniciar a licitación da xestión de auga potable non se levou a cabo e o goberno municipal non dá sinais de que vaia a facelo nun futuro próximo. Os recibos da auga están a cobrarse só 4 días despois de publicarse no BOP o padrón fiscal, cando esta publicación abre un período de reclamacións ao amparo da Lei Xeral Tributaria que é maior e que non debería obviarse, posto que dá pé a que se presente aval e que se suspenda o pago en canto non se resolva o recurso. Nos últimos anos, con demasiada frecuencia, hai episodios de turbidez na auga que deron lugar a múltiples queixas veciñais por diferentes medios, tamén con reclamacións formais dunha baixa no recibo proporcional aos días de deficiencia do servizo. Teño visto a resposta que deu algún caso o Concello, e non é de recibo que a excusa sexa que non existen nas ordenanzas preceptos que recollan esta posibilidade. Por tanto, propoñemos ao Pleno da Corporación para a súa deliberación e debate e votación os seguintes acordos. Que se incoe expediente de modificación da ordenanza fiscal número 14, que se avaríe polos servizos xurídicos. e económicos do Concello, as modificacións do articulado relativas á Ordenanza Fiscal número 14 e tamén aquelas que precisen de forma complementaria, de forma que se adecúen os prezos dos distintos tramos o aforro que se pode deducir que está tendo a empresa xestora por non estar pagando ese canon actualmente. En concreto, se o aforro está sendo de 10.000 euros anuais e o volumen de negocio de aproximadamente 1.200.000 euros anuais, que os servicios técnicos fagan os cálculos que precisen da rebaixa que puidera supoñer no prezo do metro cúbico de auga e se tomen de referencia para modificar o importe da taxa da ordenanza. A maiores, solicitamos que se estuden tamén incluír no articulado de ser necesario as indicacións precisas para que o cobro do facturado se faga unha vez finalizado o período de recurso que a todo cidadán lle corresponde respecto ao cobro dun tributo, como é o caso da taxa da auga, e non como está pasando actualmente, que se cobra antes de expirar o prazo citado. E tamén que os servizos técnicos estuden e propoñan a mellor maneira de recoller os descontos pertinentes para que no caso de que ante as reclamacións veciñais polos servizos municipais existira un servizo deficiente, como leva pasado reiteradamente nos últimos anos. Agardamos que aproben esta moción. Gracias. Moitas gracias. Algunha intervención? Sí. Señora Izaskun. Nuevamente, en otro pleno, otro grupo político trae a debatir los problemas que tenemos en este concello con la calidad del agua. Entre problemas de calidad y falta de contratos, creo recordar que este debe de ser el cuarto pleno en el que debatimos este problema desde que empezó esta legislatura. Y no ha habido ninguna mejora. Seguimos sin contrato de servicio del agua y la calidad del agua servida sigue siendo mala. Desde nuestro grupo municipal hemos solicitado varias veces analíticas al Departamento de Salud Pública y hemos recogido nosotros mismos muestras que hemos enviado a analizar a laboratorios particulares. Los resultados microbiológicos indican que el agua no tiene contaminación microbiológica, que es potable, pero dentro de los requisitos de potabilidad no solo se encuentra que el agua cumpla con los parámetros microbiológicos, las características organolépticas del agua suministrada indican que tiene que ser incolora, inodora e insípida, y esos criterios no los cumple el agua a la salida de los grifos de una vivienda de un vecino de Culleredo. El Concello no está cumpliendo con sus obligaciones. ¿Y qué hace nuestro equipo de gobierno? Nuevamente nada. Seguir esperando a que los problemas se solucionen solos. En este caso vamos a hablar del Concello de Carballo. El Concello de Carballo sí sacó a concurso el servicio del agua. Y la empresa adjudicataria, ¿saben ustedes quién ha sido? También Gestagua, la misma que presta los servicios en nuestro concello desde hace 30 años. ¿Y sabe cuál ha sido el resultado de tener actualizado el contrato? Que el metro cúbico los vecinos de Carballo lo pagan más barato que los vecinos de Culleredo y que Gestagua se ha comprometido con Carballo a invertir 3 millones de euros en las mejoras de la red del agua. 3,5 millones de euros. ¿Lo han oído bien nuestros vecinos de Culleredo? Pues sí, esto es lo que significa tener un contrato actualizado. Y estos son los problemas que tenemos en Culleredo cuando no tenemos contratos en los servicios que se prestan, que pagamos más por ellos. Entonces, lo repito, en Carballo, con un contrato licitado hace 3 años, se paga menos dinero por el metro cúbico del agua y la empresa Gestagua, la misma que nos presta a nosotros los servicios, se ha comprometido en invertir 3,5 millones para mejora de la red. Entonces, ellos tendrán una calidad de agua mejor que la nuestra. En cambio, nosotros, no, pues nuestro alcalde está buscando a ver si desde otras administraciones públicas nos dan dinero para poder cometer estas mejoras en la red. Por favor, céntrense, saquen a contrato el agua y podemos tener una calidad y disfrutar nuestros vecinos de una mejor calidad del agua. Gracias, señora Iglesias. Gracias, señora alcaldesa. Vamos a ver, Uriarte. Confunde vostede o contrato que se licitou no ano 2016 co contrato que se está a executar. E con iso invéntase un excedente de beneficio do que según vostede se deriva. Un aforro que se pode deducir que se está tendo pola empresa xestora por non estar pagando ese canon actualmente. A taxa que se liquida trimestralmente é un ingreso do Concello, non un ingreso da empresa. Vostede lee a liquidación dos orzamentos, critica os criterios contables cos que a intervención municipal confecciona a conta xeneral, bueno, vostedes, pero non entenden o que di. No orzamento de ingresos hai unha previsión de ingresos pola taxa de abastecemento de auga. Hai uns dereitos recoñecidos a favor do Concello por tal concepto e hai uns ingresos nas arcas municipais. A taxa é un ingreso do Concello, non da concesionaria. A concesionaria recauda, igual que a Diputación a recauda pois, noutros concellos. En este concello pois, recauda o IBI ou o imposto de vehículos. Pero os ingresos son do Concello, nin de Gestagua nin da Diputación. E o Concello, con eses cartos, paga a auga que adquire a Emalsa, paga a prestación do servicio efectuado pola concesionaria, que ten unha remuneración fixada en base a metros cúbicos de auga suministrada e facturada, a Gestagua, e amortiza as inversións efectuadas para as prestacións dos servizos. Así o di Europa, o prezo de auga ten que incluír os custes de amortización das inversións. Se o excedente de beneficio ao que se refire vostede é a diferencia entre o que os cidadáns pagan ao Concello polo suministro de auga e o que o Concello gasta na prestación do mesmo, ese excedente está nas arcas municipais. Non é un aforro que, como pretende vostede dicir, ten a empresa e pretende insinuar que é un maior beneficio para a mesma. E dirá entón, é no contrato que se finiquitou no ano 2016, donde se establecía que o concesionario tería que pagar un canon ao Concello. Pero ese contrato non chegou adiante. O Tribunal de Contratos Administrativos dixo que era nulo. Ese contrato, que xa digo que se anulou, establecíase que o importe pagado polo suministro de auga sería un ingreso do concesionario e que este tiña que facer frente ao pago da compra de auga a Emalsa e ao resto dos gastos necesarios para prestar o servizo. E é nese contexto no que o estudio económico da concesión chegaba á conclusión de que os ingresos superarían aos gastos e esa cantidade debía repercutir no Concello en forma de canon que debería de servir para facer novas inversións no servicio e para recuperar as amortizacións xa efectuadas. Pretende confundir unhas condicións de un contrato coas de outro, de un que está en vigor, bueno, no que se está actuando actualmente, co que se levou a contratación no ano 2016. Eso, permítame que lle diga que é pura demagoxia. O procedimento de aprobación do padrón fiscal, por outra parte, de liquidación e recaudación que seguimos é o fixado pola Lei Xeral Tributaria e polo Reglamento de Recaudación. Estas son as normas que hai que aplicar, son as que se están a aplicar e non é necesario facer modificación algunha no procedimento. E, por suposto, calquera cidadán que detecte un erro na súa inclusión no padrón da taxa ou na súa liquidación, ten a posibilidade de recurrir os acordos que estime equivocados nos prazos establecidos para ello. Nada máis. Moitas gracias, señora Beatriz. Moitas grazas, dona Marta Iglesias, por facernos ignorantes a este grupo municipal de decirnos que non sabemos ler. Acaba de decir a señora Marta Figueiroa noutra intervención que cando van votar en contra, que entendo que vai votar en contra, que non mo dixo, sempre propoñen algunha solución. Dígame, señora Marta Iglesias, no nome do Goberno Municipal de Culleredo, e dígalle aos seus veciños que o están vendo no pleno, dígalles que van facer e como poden facer ca auga que lles chega todos os días turbia aos seus grifos, que non a poden beber, que non poden cociñar con ela. E claro, xa me está vostede parecendo, por un lado, o señor Aznar cando decía que estamos trabajando en ello, ou tamén cando o señor Rajoy decía son unos sillitos, porque aquí o alcalde cada vez que nos contesta que vimos con esto, no, es que es la fuerza centrífuga de las tuberías que pasan por no sé dónde, e entonces o concello queda nunha situación, digamos que, entre comillado, rarísima, e a auga se enturbece. E a concesionaria, chamada Gestagua, vai ás casas dos veciños e lle di que é problema das súas edificacións. Aquí hai un goberno municipal que non soluciona os problemas. Nós temos unha forma de solucionalos, que é. Unha moción, apróbena, falen cos técnicos, solucionemos e falemos de todo esto. Por certo, moitas grazas, señor Izaskun, porque en Carballo goberna o BNG. Solo como apunte. Outras cousas pasarían neste concello si outros gobernos puderan estar e non unha maioría de concelleiros con dedicación exclusiva que non atenden os veciños e aínda encima nos dicen que non sabemos ler. Manda chover na Baña, sobre todo en Culleredo. Aproben a moción. Gracias. Moitas gracias. Procedemos á votación da moción. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción do BNG relativa á incoación do expediente de modificación da ordenanza. Votos en contra. Abstención. Votos a favor, os grupos municipais do BNG, Partido Popular e Alternativa dos Veciños, en contra do BNG. Punto número 11 da orde do día, dación de conta de oficio do subdirector xeral de Evaluación Ambiental do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, acusando o recibo da certificación do acordo adoptado polo Pleno Municipal na sesión do 25/6/2020 sobre a moción do Grupo Político BNG relativa á solicitude de suspensión do anteproxecto do Plan 18. Punto número 12, dación de conta do escrito do Grupo Político do PSdeG-PSOE comunicando aos representantes de dito grupo no Consello Xeral de Participación Cidadá. Punto número 13, dación de conta, informes do reparo de intervención. Punto 14, dación de conta de incorporacións ao rexistro municipal de subvencións correspondientes ao terceiro trimestre de 2020. Punto número 15, dación de conta de resolucións da alcaldía e concellerías delegadas. Punto número 16, mocións urxentes. Non sei se hai algún asunto sobre Vigo. Non. E punto número 17, rogos e preguntas. Sí, señor Mourelle. Moitas gracias, señora alcaldesa. Se non lle importa, voulle ceder primeiro a palabra á miña compañeira Sandra. Sí. Dende o Grupo Alternativa dos Veciños, tal e como, bueno, xa indicamos ao principio desta sesión plenaria, queríamos solicitar a nulidade dos acordos adoptados neste pleno polos defectos formais na convocatoria do mesmo. Bueno, todo ello reservándonos o dereito sempre de poder recurrir segundo a legalidade vixente. Vale. Algún rogo ou pregunta máis? Moitas gracias, Sandra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Dende a Alternativa dos Veciños queremos, bueno, hai unha serie de veciños que nos puxeron en contacto connosco e teñen problemas á hora de querer salir e entrar cos seus vehículos dos seus inmobles. Se encontran vehículos obstaculizando ditas entradas e ditas salidas. Por favor, me poderían concretar cal é a actuación en ditos casos? Contestaranlle no seguinte pleno por escrito. Algunha pregunta, algo máis? Sí. No último pleno, a Alternativa dos Veciños presentou unha moción en concreto referente á cubrición dos patios dos CRAC, dos centros rurais e agrupados de Culleredo. O señor alcalde comprometeuse que en un plazo dun mes comunicaría o informe que lle solicitaría aos técnicos do Concello para dar unha solución provisional. Nós non temos conocimiento, a nós non nos fixeron chegar ningunha proposta, nin nada. E aparte, gustaríame saber si desde o Concello se instou algo tamén á Xunta do tema do protocolo COVID polas CRA. Pois darán a resposta tamén por escrito no seguinte pleno. E, por último, gustaríame, bueno, hai unha cousa que nos chama bastante a atención desde a Alternativa dos Veciños, revisando que é a dación de contas dos informes de reparo de intervención, voulle comentar dous. Un deles é levantamento, reparo suspensivo, intervención xeral e avocación, competencia, adxudicación contra deseño e suministro de diferentes carteis de sensibilización hacia o comercio local tanto a nivel xeral como sectorial e a súa instalación en paneis informativos. Me poderían decir canto é o coste desto? E outro, en concreto, levantamento de reparo suspensivo formulado pola intervención xeral e avocación da competencia para a adxudicación do contrato para a execución do servicio denominado cobertura fotográfica e audiovisual de actos e eventos do Concello. Para que é e cal é o custo? Dárase a resposta tamén. Gracias, señora alcaldesa. Señor Chocino. Non teño. Moitas gracias, señora alcaldesa. Temos aquí varias cuestións que creo que den todas elas bastante importancia, non se hacer ningunha sola. Hai uns días publicouse no Boletín Oficial do Estado a nova pegada sonora do aeroporto de Alveda. Hai un plazo de 45 días para presentar alegacións. Afecta a unha parte importantísima do noso concello. Non sabemos, eu creo que por lo menos nós non sabemos as implicacións exactas que supón para os inmobles que están no ámbito da pegada, en cada unha das isófonas. A mí gustaría que nos dixera se reclamaron a Fomento, a AENA ou a quen corresponda aclaracións por as restriccións e a concreción desas restriccións que pode supoñer a nova pegada sonora e a que xa existe, que non é xa a que se pretende aprobar, sino que xa existe unha e hai inmobles dentro dese ámbito. Diríalle que hai un plazo de 45 días. Eu creo que o Concello debería presentar alegacións. E non sei se vostedes iniciaron algunha actuación para poder concretar alegacións nas que poida participar a veciñanza, tamén podemos participar os grupos políticos, pero evidentemente ten que partir de vostedes porque terán que pedir algún informe técnico ao respecto, porque desde logo son cuestións bastante complexas. Entonces, por favor, dígame se iniciaron algunha acción ao respecto. Non lle podo responder a súa pregunta, non teño a información, pero facilitar se esa información. Moi ben. Sí. Sí, perdón. Bueno, a segunda cuestión é que, mire, a Praza de Galiza, como xa comentei antes, resulta que está cubrindo un aparcamento privado, un aparcamento que ademais foi vendido por o Concello ao uso do subsolo para esa construcción, según a propia sentencia explica, é dicir, que vendiuse o subsolo e aceptouse o teito dese subsolo como unha plaza de uso público. Esa plaza de uso público que se acepta estaba en unhas condicións moi deficientes, xa desde hai moitísimos anos, que deu lugar sempre a reclamacións da xente que ten plazas de garaxe alí, e deu lugar a unha sentencia que nos obliga a gastar centos de miles de euros en reparar ese teito dun garaxe privado. O outro día, preguntámoslle á señora Marta Iglesias se existía xa proxecto para facer esa reforma. Resulta que nos dixo que non. Les dixen que se estaba facendo. Perdón? Les dixen e les reitero que se está facendo. Que se está facendo. Bueno, por favor, que conste en acta que a señora Marta Iglesias reafírmase en que está facendo en presente continuo. Digo en presente continuo, moi importante, porque na dación nos contratos menores que se pode descargar o perfil do contratante, temos aquí un pago ao arquitecto Blas Tojo, do día 2 de xullo de 2020, na que o expediente UCP 2020/89, pola redacción dun proxecto de renovación da Praza de Galicia de Culleredo, 18.000 euros. Entonces, non entendemos que si se está facendo, que estea pagado. Entonces, gustaríame que nos aclarara que está pasando con isto. Porque o que se paga é posterior, non, que eu sepa, na administración non hai pagos por anticipado. Pódemo aclarar, señora Marta Iglesias? Aclararase por escrito no seguinte pleno. Moi ben. Vale, xa vexo que debe ser difícil de aclarar, porque non se pode responder inmediatamente. Non é unha cuestión de Antón, é unha cuestión do 2 de xullo, se paga. Outra cuestión máis. Sentencia do contencioso administrativo respecto ao centro logístico de Ledoño, non? O outro día tamén a señora Marta Iglesias insistía. Insistiu varias veces en que a sentencia non era firme. Non é extraño que insistan, porque é unha cuestión de moita enxundia en a que, desde logo, ustedes teñen moito de que responder aí. Di que o Xulgado Contencioso Administrativo número 2 da Coruña, procedimento ordinario 123-2017, interposto por Obralab contra o Concello de Culleredo sobre contratación administrativa do Centro Logístico de Transportes. O fallo di que estimando el recurso contencioso administrativo impuesto por el letrado tal en representación de Obralab frente al acuerdo de liquidación del contrato de construcción y explotación del Centro Logístico de Culleredo, aprobado en pleno del Ayuntamiento de Culleredo en marzo de 2017, revocando dicha resolución, debiendo procederse a una nueva liquidación conforme la valoración del edificio administrativo, los locales destinados en edificio de cafetería, restaurante, a edificio de acogida, a tripulaciones, aseo de tripulaciones, vestuarios, duchas, sala de esparcimiento y reunión, aparcamiento de pesados, báscula pública, atendiendo a los valores en el IMV de los bienes incorporados al mismo, así como los conceptos referidos a la obra no ejecutada o deficientemente ejecutada, los gastos de conservación no realizados y el deterioro, pero referida siempre a los bienes objeto de reversión sin costes. Temos preguntado múltiples veces por esta cuestión e sempre se nos decía que esto, corríxame tamén se me equivoco, porque creo que hai máis dun litixio, como dicía o outro día, sobre o CLT, non sei se esta a que vostede se refería, de que interrumpía o rescate, perdón, a toma de posesión do centro logístico, que está pendente a día de hoxe. Son dous... Sí, por favor. Son dous procesos diferentes. Verdad? Son dous procesos diferentes. Esta sentencia, o que se estaba a facer era a liquidación do contrato do CLT, como era en esta liquidación, pois estimouse que hai que facer, proceder a facer nesta sentenza que vostede dixo que leu moi ben, estase pois a decir que hai que facer outra nova liquidación tomando en consideración solamente esos bens, a administración concursal pedía moitos máis e con algúns deles que están no inventario a valor de inventario. Xa lle dixen que a sentencia non sei se a día de hoxe, creo que non é firme, e, por outro lado, hai outro procedimento para recuperar a posesión, para separar os bens da masa concursal e proceder á recuperación, que aínda non se celebrou isto. Ben, se me permite, van recorrer esta sentencia? Deixe que pase o prazo e Bueno, casi que podríamos botar contas, verdad? Casi que podríamos botar contas. Aquí hai xente do ámbito xurídico que me pode dicir que prazo hai para recurrir esto, porque paréceme recordar que non ven aquí. Ah, sí, sí, ven. Que cabe recurso de apelación ante este juzgado no plazo de 15 días. E a sentencia decíamos que era de 29 de setembro. Corresponde. Xa non corresponde, creo, decir si se vai recurrir, creo que se corresponde decir si se recurriu, porque xa agotou ese plazo. Vamos a ver, que non sei se fala. Sí, eu cortei xa. Os prazos son desde que se notifican, non desde que se dicta a sentenza. De todas formas, no, a día de hoxe nós non a recurrimos. Eso é o único que lle podo dicir. Moi ben. Moi ben. Perdón? O procurador no tarda tanto en notificar desde que se dicta a sentencia hasta que se transmite al juzgado de culposo para la cobranza. En vía administrativa no hai Creo que plazo non de clara na resposta, ¿no? Vamos a mantener el orden del pleno, ¿vale? Si vamos a hablar, tiene la palabra y Más preguntas, señor presidente. Bueno, eu primeiro agradecer a intervención de Antón, que efectivamente é unha persona do ámbito xurídico e que creo que o que acaba de decir apórtanos a todos coñecementos sobre o tema. E eu, desde logo, agradezo. Ben? O que nos deberían decir tamén é outra. cuestión que lle dixo Antón moi acertadamente hai un tempo respecto da acción dese outro pleito respecto á toma de posesión. Paréceme recordar, se non me equivoco, que lle preguntaba pola acción de impulso do xuicio. Nunca nos dixo nada ao respecto, xa van varios meses. Concretaremos a pregunta e seguiremos traballando sobre o tema, non lle quepa duda. A outra cuestión que lle queríamos comentar é que nun dos pagos tamén de das resolucións de alcaldía deste mes, nunha das resolucións de alcaldía, vai o pago da pista de skate dali de Fonteculler. Chamoume moito a atención, porque nós temos falado de que esa pista de skate está feita pouco, está destrozada. A reforma ten un ano e uns meses, a garantía era un ano, non sabemos cando empeza a contar, creo que vostedes deberíanse ter preocupado cando lle advertimos, pero resulta que parece que non se debe preocuparse, faise un pago sin asegurarse de que do que lle estamos reclamando, de que vai a mirar como está aquilo. Aquilo está destrozado outra vez. E non é por o uso. En un ano, o sea, os materiais que supostamente se utilizaban e a técnica que se utilizaba supostamente aguantaría o uso máis dun ano. Entonces, por favor, procedan a revisalo e se cupera a posibilidade, deteñan ese pago, si cupera a posibilidade, porque tamén, desde logo, desde o BNG tamén seguiremos traballando neste tema, porque non entendemos que se gasten os cartos así alegremente. Hoxe saíron aquí varias cuestións ao respecto, desde logo esta é outra barbaridade, que se faga un pago despois de teres advertido de que antes de cumprirse o plazo de garantía aquelo estaba destrozado, que non se faga reclamación no plazo de garantía da responsabilidade de quen o fixo, e que non só eso, senón que se deixen pasar máis meses e se faga o pago, eu non o entendo. Nada máis, creo que non hai ningunha cuestión máis. Moitas gracias. Muchas gracias, señora alcaldesa. Da la casualidad que, según dijo hoy sobre el correo, me llegó notificación del procurador mío porque la sentencia que falló el juez, fecha 25 de marzo, o sea, fecha 25 de octubre, me notificaron hoy. 4 días de diferencia. Tiene usted razón, el plazo de recurso empieza desde la fecha de notificación. Pero me está diciendo que usted, como concejal responsable, no tiene constancia de notificación. Pasados esos 15 días, sin tener ni idea de qué va el asunto, nos va a decir que está intentando recurrirlo, cuando igual ya ha vencido el plazo. Ah, no me diga que no, porque me está diciendo una cosa, luego otra, que es notificación de eso lo explico yo. Igual el señor Chouciño le intenta ir por las ramas, pero a mí nos va a decir que los plazos de notificación, una vez dictada la sentencia, son tan amplios, porque no lo son, la justicia es lenta, pero una vez el juez dicta sentencia, no se tarda tanto en notificar. No hay una diferencia de un mes para notificar. No, ¿de qué fecha era la sentencia? El 29 de septiembre. Sí, 19 de septiembre de 2015. 15 días de margen que tiene para responder, me está diciendo que la Administración de Justicia tarda más de medio mes después de dictar la sentencia en notificarse a las partes. Igual en sus tiempos era distinto de perfil, porque lleva ya aquí un montón de años trabajando para el ayuntamiento, trabajando, claro. Claro, bueno, en otra línea de cosas. Hablaba usted, señora Marta, del asunto de la transparencia del gobierno municipal. Le vuelvo a insistir este concejal. He pedido por activa y por pasiva, por escrito, en persona, en la misma puerta del responsable, los reparos referentes, con las facturas relativas a los reparos presentados por la secretaria y por la interventora, en relación con las facturas reparadas por gastos protocolarios del alcalde, que eran creo 11.000 euros. Gastos protocolarios del alcalde. Se han pedido 1000 veces, por correo, por escritos al ayuntamiento, y la respuesta ha sido de aquí a allí. Yo no tengo la culpa, esto no es de mandar el otro, esto es de preguntarse al concejal, a la secretaria. La única persona responsable de ello, y se lo dijo usted en la comisión, y usted me aseguró, no, se los vamos a facilitar. El problema es que también me lo aseguraron en la comisión de septiembre, en la comisión de agosto, en la comisión de julio, en el pleno, creo que también fue en el pleno de junio, en acta consta, pero bueno, como todo en este ayuntamiento. La pregunta, señora Marta, o en este caso, para la señora alcaldesa en funciones, ¿van a dar traslado a la oposición de esos reparos haciendo elegancia de esa tan denotada transparencia? En otra línea también de transparencia, Esta parte presentó recurso de reposición ante la decisión del Pleno de aprobar la modificación de la RPT. Aunque se han dedicado en redes sociales a intentar trastocar el fondo de esto, no es más que un acto oscuro para sacar adelante el plan general, que a día de hoy, señora Marta, sigue sin aprobar. También se comprometió a tenerlo antes de este año. Igual se le junta el trabajo. Pero claro, no me vienen son facturas reparadas, siendo concejal de Hacienda, el plan general, claro, igual ya viene demasiado grande. Esta RPT se presentó el recurso que me estoy diciendo. Usted es la concejala responsable de urbanismo, por tanto tendrá mano en este tema. Y a su lado está la concejala responsable de personal, la cual presentó esta modificación aquí en el pleno, inicialmente en el pleno provisional para la fracción, y en el último pleno aquí presente estábamos todos. Esta modificación contaba con reparos, con informes contradictorios y negativos de la interventora, de la secretaria, del arquitecto, de todo el cuerpo funcionarial. Se presenta recurso y aún no tenemos respuesta. Entendemos que están dejando vencer el plazo para considerar respuesta por silencio administrativo. Que sepa que esta parte va a acudir al contencioso administrativo, que lo vayamos a llevar al juzgado. Y cuando el juez diga, que podrá decir, no digo que lo vaya a decir, pero que lo más seguro, tal y como está el tema y tal y como se la juntó en toda la doctrina jurisprudencial, que se refleja en relación a la falta de motivación que determina arbitrariedad en los actos discrecionales, cuando el juez falle y diga, se declara nula la modificación de la RPT, usted y su compañera van a dimitir. Me gustaría que me respondiese, porque si tan seguras están de su trabajo, cobrando 3.000 euros al mes de todos los vecinos, sí, 3.000 euros al mes de todos los vecinos, bueno, como si cobran 500, como si luego yo como concejal de la oposición y meto esa semejante zancada que paraliza el ayuntamiento, porque además se lo voy a decir, cuando se presentó el recurso, se solicitó la suspensión provisional de todo el acto. Y también se va a pedir, como medida cautelar, al contencioso administrativo que detenga esa contratación, para que así no consigan poner un jefe de área por encima de un jefe de servicio con el único personal por debajo que es el señor arquitecto, para saltarse, porque debe ser que no les gusta cómo está trabajando. Parece ya la secretaria municipal cuando tienen que ir a la Diputación, a asesoría jurídica para presentar informes contradictorios al criterio de la misma. Entonces, me gustaría saber si primero van a contestar el recurso de lo presentado por la oposición en tiempo y forma, o están esperando a que venza el plazo, si presentada la correspondiente demanda en el contencioso administrativo y sentenciada y fallada a favor de los vecinos, no de esta parte de los vecinos, para evitar que hagan esa chanchullada, porque es una chanchullada, ¿ustedes dos van a dimitir o no? Nos gustaría saberlo, si por criterio propio van a dimitir o no, que nos contestase. En otra línea de cosas, seguimos insistiendo con las facturas reparadas. 9 millones el año pasado, 2 millones en 2018. Joder, como sigan esa carrera, no les va a llegar los 17 millones del presupuesto de este año, para facturas reparadas. Pero bueno, ya veo que como le contestan al señor Chouciño del bloque, para este año tampoco está licitado el contrato de Gestagua. Por tanto, el total de facturas irregulares más. En esta línea, me gustaría saber si los concejales afectados están meditando sobre su decisión de abandonar el gobierno municipal o no. Porque aquí esto no es el Titanic y los de la banda tienen que tocar hasta el final. Ustedes dense cuenta que existe responsabilidad penal y obligación de denuncia en caso de conocimiento. ¿Me quieren decir que ningún miembro de la corporación conoce las irregularidades de la misma? Que están obligados a denunciarlo. Y si tanto confían en su propio criterio, segunda pregunta, ¿confían tanto en el criterio del señor alcalde? Porque volvemos a ver siempre, la oposición no tiene los datos, ustedes sí. Entonces, puede ser que estén actuando de manera negligente o que estemos hablando de algo un poco más fuerte. Entonces, también me gustaría rogarles, que como ruego, que lo reconsideren todos. En línea ya más mundana, vamos a comentar que hoy por la mañana se cayó ya otra señora en la zona de la Corbeira. Siguen sin reparar esas aceras de la Corbeira, sigue habiendo campos de césped entre acera y acera que brotan porque no hay mantenimiento. Sigue existiendo la señalización con vallas enfrente a lo que es ahora el MoMA, que era el antiguo cafetería Cor, en la zona de la Corbeira, que impiden el paso por la acera. Sigue estando toda la zona hacia el pasto de Vilaboa, que presentara también un escrito este Grupo Popular, que tampoco se nos dio contestación sobre todas estas deficiencias, y siguen sin hacer nada. Entonces, me gustaría saber si tienen pensado alguna medida de actuación y si esta señora demanda, el concejal correspondiente va a dimitir o no va a dimitir. Porque últimamente es que no les dejamos que sentencias condenatorias. Sí, todo lo que ustedes quieran. Sí, las sentencias están ahí. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias. Se xa resposta ás preguntas para el siguiente pleno, pois, se non hai ningunha resposta máis. Ah, perdón. Esta era unha pregunta que iba dirigida, que presentamos por registro, iba dirigida al concejal de Deporte. El plan de dotación de hierba artificial a la totalidad de campos de fútbol del municipio, con el que se concurrió a las elecciones municipales del 2019, ya ha incorporado el de los Loureiros en Almeiras, mientras que o de Carrizo, del Club de Fútbol Portazgo, continúa esperando. Con relación al de os Loureiros, este grupo municipal tiene constancia que el proyecto básico y de ejecución fue redactado por Blas Tojo en el 17, licitada y adjudicada a la mercantil Ian Rumbo, instalaciones y obras, y ya ejecutado. Existen una serie de cuestiones relacionadas con estos expedientes de contratación sobre los cuales le formulamos las siguientes preguntas. ¿Bajo qué expediente de contratación se le adjudicó la elaboración del proyecto básico y de ejecución, instalación de césped artificial y adecuación de perímetro en campo de fútbol Los Loureiros? ¿Con qué importe y cuál ha sido la fecha de pago del mismo? ¿En qué fecha fue visado el citado proyecto por el COAC? Este proyecto contenía un presupuesto de ejecución sin IVA de 317.794 euros y, sin embargo, fue licitado por un importe de 288.903 euros, un 9% inferior al reflejado en el proyecto. Fue aprobado un modificado del proyecto y en qué fecha fue visado el mismo. ¿Qué unidades de obra llegaron a ser suprimidas para justificar una diferencia de un casi 10% entre el precio del proyecto y el de licitación? ¿Quién ha sido el director de obra? ¿Se ha tramitado o aprobado algún expediente administrativo de obras o se ha llegado a solicitar por la empresa que resultó adjudicataria de la obra con una baja sobre este tipo de licitación? ¿Se ha solicitado y ha realizado la recepción de la citada obra? ¿Cuándo tienen previsto la inauguración y usos de las actuales instalaciones? Con relación a las obras de campo de fútbol de Carrizo, desearíamos conocer si usted sigue planteando al club la transmisión de la titularidad de los terrenos o ha cambiado de criterio y está en disposición de dotar de hierba sintética este campo de titularidad privada. Se responderá por escrito, non ten ¿Alguna pregunta máis? Sí, también al concejal de Deportes. Estos días se ha publicado en redes sociales un vídeo que recoge el estado en el que se encuentran las instalaciones deportivas del Concello. Estado irregular del pavimento, cierres perimetrales en mal estado, cables de alumbrado por el suelo, al aire, falta de red en porterías y canastas y muchas ya sin porterías ni canastas. En el rural todavía empeora, los campos de hierba natural, más que hierba, tienen matorrales. También nos han trasladado varias quejas desde los clubes deportivos por los problemas que tienen con las horas de entrenamiento y subvenciones que llegan tarde o no llegan o llegan solo a unos pocos, pero siempre perjudicando a los que practican deportes minoritarios. También hemos visto que varios pabellones no cumplen con la legislación en temas de accesibilidad. Nuestros jóvenes se merecen un mayor esfuerzo e implicación por parte del gobierno municipal y nuestros clubes deportivos también. Ante esta situación, ¿nos puede decir qué medidas se van a tomar? Hay más de medio millón de euros en proyectos comprometidos por la Xunta y la Diputación en obras de mejora de espacios deportivos de Culleredo. ¿Nos puede decir a qué esperan para llevarlos a cabo? Sí. Se verá el estado de las instalaciones, se va a responder. Vale. Otra pregunta. En agosto del 2009 se publicita que el Concello de Culleredo quiere aprovechar y convertir la Cros en un museo, auditorio o algo relacionado con el arte y la cultura después de acometer la descontaminación de los terrenos. En el 2018, ya con el señor Riobó como alcalde, el Concello descarta el centro cultural previsto y opta por un proyecto museístico que tenga actividad continuada. Es en esas fechas cuando comunican que se encargará un análisis de estas superficies para comprobar si se encuentran contaminadas o no y, en caso afirmativo, concretar su afección. De esta manera se determinará el proyecto de descontaminación para el que se ha incluido una partida de 250.000 euros dentro del proyecto Culleredo Vivo. Ya en 2019, en campaña de las municipales, su apuesta sigue siendo la de convertir la Cros en un museo internacional del automóvil. Y en este mes de octubre del 2020 nos llevamos la grata sorpresa de que han cambiado de idea y presentan como suyo el proyecto que desde nuestro grupo municipal llevamos en nuestro programa electoral. Nos complace que, aunque en el pleno no nos votan nunca a favor, ninguna moción ni propuesta presentada, al final sean conscientes de que tenemos un proyecto de gobierno para este concello e intenten llevarlo a cabo. Nos hemos blindado muchas veces en colaborar con ustedes porque lo que están demostrando durante estos años que están gobernando no es capaz de ejecutar ni de llevar a cabo ningún proyecto. Nuestro grupo en el 2019 propuso crear a través de convenio con la Consellería do Mar un centro tecnológico del medio marino para dar apoio al dragado y regeneración de la ría. Y un segundo convenio con la Consellería de Economía, la Universidad y la empresa privada, un centro tecnológico del textil, impulsando también un centro de iniciativas locales de empleo que especializaría su oferta formativa a jóvenes y mujeres y bonificaría fiscalmente a las empresas que las contratasen. Ante este cambio, nuestro grupo municipal quiere saber qué resultados se obtuvieron en los análisis realizados de los terrenos colindantes con cargo a los fondos europeos EDUSI. ¿Hay contaminación? ¿Es necesaria una descontaminación? ¿Cómo tendrá que hacerse? ¿Se encapsularán los terrenos como se hizo en la zona construida? ¿Qué 20 empresas punteras son las que apoyan este proyecto? ¿Ha trasladado ya el proyecto al Ministerio y a la Xunta de Galicia? ¿A cuánto asciende el presupuesto del proyecto? ¿Cuánto asumirá el Concello? Volvemos en este pleno a tener que preguntar nuevamente por la obra de la iglesia de Vilaboa, el parque de la iglesia de Vilaboa. No entendemos qué pasa aquí. La obra ha estado parada durante semanas y cuando se trabajaba únicamente se veía a dos operarios. Han salido ustedes a defenderse diciendo que el retraso era debido al mal tiempo, pero después hormigonan en los días de más lluvia y se quedan trabajando casi hasta la madrugada. ¿Hay algún peligro de que se pierda el dinero de la Diputación si no se acaba la obra antes de alguna fecha? ¿Cuándo podrán disfrutar los niños de este parque? Vale. Y después, por último, es un ruego. Estuvimos en una de las visitas que hicimos a Rumbo, estuvimos con los vecinos de la zona y nos trasladaron varias peticiones. En el camino que va desde el lugar de Rumbo 14 a la calle Trapa hay un camino público que, al no estar canalizadas las aguas pluviales, se inunda y lo hace intransitable, por lo que solicitan la canalización de este tramo del camino o hacer una cuneta que recoja las pluviales y evite el inundamiento de la zona. También nos enseñaron un árbol que entorpece la circulación de los coches y hace imposible que pase el camión de bomberos, ambulancia o protección civil. Y también se quejaron de que no hay contenedores de basura desde las últimas casas de Rumbo hasta la carretera de Ledoño y falta iluminación cuando oscurece, que les obligan a salir con las linternas de los móviles. Entonces, solicitamos que, por favor, revisen todo eso y puedan.